A todos e a todas, señoras e señores concelleiros, funcionarios, público que nos acompaña, medios de comunicación. En primeiro lugar, disculpar a ausencia de dona Pilar Espinosa, que por motivos de saúde non pode participar hoxe no pleno. Así que, pois nada, disculpámola e que se mellore rápidamente. Dito eso, pasamos o debate do orden do día, que empezamos, como sempre, pola aprobación se procede da acta do pleno do 27 de outubro de 2025. Non sei se hai unha cuestión acta. Non hai, por tanto, dámola por aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 2, que unha proposta da Alcaldía sobre a declaración institucional remitida pola FEGAN relativo ao Día Internacional para a Eliminación de Violencia contra as Mulleres o próximo día 25 de novembro de 2025, é dicir, mañán. Creo que xa estaba por unanimidade aprobada na comisión. Se les parece, non sei se hai alguna intervención ou sometemos a votación. Bueno, pues sometemos todos a votación. Votamos. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 3. Ratificación do acordo da Xunta do Goberno Local do día 6 do 10 do 25 de aprobación de revisión de precios do contrato de xestión da gardería infantil dende febreiro de 2024 a xaneiro de 2026. Dictamen da Comisión, por favor. Tamén é favorable a proposta, con 6 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións dos concelleiros do Concelleiro da Concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular, do Concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do Concelleiro do Grupo Municipal Experta Monforte e do Grupo Mixto, e que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Non sei se hai unha intervención. Sí, boas noites a todos. Sí, nós o que queríamos era saber, este punto número 3 non aparece nas comisións informativas e queríamos saber ou se nos van explicar algo ou porque se dá isto, porque entendo que, bueno, non sei que nos expliquen un pouco porque está de punto número 3 cando non ven nas comisións informativas, máis non. Moitas gracias. Non sei se don Emilio. Sí, moi boa tarde a todos os presentes e os que nos ven por a página web. Ben, un pouco nesa dirección. Nosotros entendemos que haxa necesidade de vir a pleno este inicio deste estudo para valorar o incremento do IPC da Guardería Municipal e creemos que eso, que ainda que teña maioría podamos aprobalo, pois debería ser darse a vía que temos habitualmente cando ter algo por urxencia. E aquí hai neste tema, neste punto, estou mirando aquí un documento, hai aquí no punto, na páxina do certificado, na documentación que se nos enviou, onde pon feitos e fundamentos de dereito, no punto onde pon feitos, no punto número 2, fala dun acordo plenario data 27/7 e depois pon 20/105. Non sabemos se é que sea do 2010 ou 2015 ou o que podamos entender. Entendemos que o que solicita esta empresa cooperativa Xacas, cooperativa galega, pois que solicita pois a actualización do IPC destes 2 anos que lle restan deste novo prórroga de contrato e, bueno, máis alá de que saber se esa data a que atende e que nos explique tamén desde o Concello pois o funcionamento disto. Gracias, don Emilio. Non sei se o Grupo Popular, doña Cati. Si, súmame un pouco que dixeron os... Boas tardes a todos, por certo. Súmame tamén o que dixeron os compañeros de ver se nos poden explicar. Entendemos que polo que aportaron na documentación que están solicitando esa subida do IPC no contrato, pero, bueno, se ambos han algunha explicación máis, pois agradecemos. Moitas gracias. Gracias, doña Cati. A ver, a primeira parte se a pode aclarar eu, o segundo, doña Gloria, podrá decir algo máis dos puntos que dice don Emilio, máis técnicos. En relación
con que non foi a Comisión Informativa polo seguinte, porque o acordo xa está tomado pola Xunta de Goberno. Por lo tanto, non hai que dictaminalo. Aquí o que se ven é a ratificar ou non o acordo que tomou a Xunta de Goberno. Por iso non foi a Comisión. Ese é o motivo. Se é un acordo xa adoptado pola Xunta de Goberno e que se trae a ratificar. Por iso non foi a dictaminar. E do resto, non sei se doña Gloria quer usted aclarar algo. Gracias, presidente. Buenas tardes a todos e a todas. Pues sí, don Emilio, efectivamente hai un error. Bueno, es lógico saber que es del año 2005, daquellas gobernaba el partido... Sí. El 2005, sí. En 2105. 2005. Se había hecho en la etapa de... 20.105. Sí, ponía 20.105. Es en el año 2005, daquellas gobernaba el Partido Popular y fue cuando se hizo este contrato. No. No, 2005, no. No, 2005 gobernaba a Benega. Non era o PP, non era o PP. Miramos aquí. No, lo tenemos aquí fácilmente, que lo tengo aquí. Vamos a ver. El contrato se firmó con el Partido Popular. Sí, por prorrogarse. Efectivamente. Pues nada, es del 12 de abril del 2000. Entonces sería... Bueno, aquí fue en el pleno el 27 del 7 del 2000, o sea que esto se había acordado en el 2000, en el mes de abril, después se llevaría a pleno en el mes de julio. Entonces se hizo en la época del Partido Popular y bueno, lo que pidió la empresa fue una revisión de los precios en la cláusula del contrato, en la cláusula octava precisamente del pliego de condiciones administrativas aparece esa revisión, se hizo y se le actualizan los 2 últimos años en función a lo que marcan los servicios económicos. Y creo que no hay ninguna otra cosa. La primera aclaración ya la hizo el alcalde, entonces creo que queda todo contestado. Gracias. Quer intervir, Germán? No, renuncia ao turno, don Emilio. Renuncia, doña Cati. Moi ben, pois nada, sometemos entonces a votación. Votos a favor? 9, 10, 11 votos a favor, Benega e PSOE. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 5. Grupo Popular, experta. Pasamos ao punto número 4, que é a aprobación inicial do orzamento do Concello e do Instituto Municipal de Drogodependencias e a aprobación do cadro de persoal para o ano 2026. Ditame da Comisión, por favor. O ditamen é favorable á proposta con 6 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Experta Monforte e Grupo Mixto que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñernos a liñas xerais do orzamento, ten a palabra a teniente alcalde e delegada de Facenda, doña Gloria Prada. Gracias, presidente. Este alcalde y el equipo de gobierno trae al pleno de noviembre del 2025 los presupuestos del Concello y del Instituto de Drogodependencias para el año 2026. Recalcar que no hay subida de tasas e impuestos también por un 10º año consecutivo. El presupuesto del Concello de Monforte de Lemos asciende a la cantidad de 18.424.200 euros, casi 15 millones y medio, lo que supone un incremento, 18 millones y medio, lo que supone un incremento de 621.404 euros, es decir, un 3,5% más que en el año 2025. Con respecto a los ingresos, decir que 5.588.254 euros corresponden a la participación en los tributos del Estado. Los fondos de cooperación con los concellos de la Xunta de Galicia asciende solamente a 749.646 euros, lo que evidencia, pues, un año más, que el Gobierno de la Xunta no tiene intención de ayudar a los concellos gallegos. El IBI se reduce en 140.000 euros con respecto al año 2025. Está previsto un ingreso de 4.150.000 euros, que supone un 3,37% menos que en 2025. El apartado del lixo se incrementa en 86.837 euros, pasando de 1.700.000 del año 25 a 1.786.837 para este año 2026, lo que supone un incremento de un 5,1%.
Esto es debido, como sabrán, al incremento del canon de Sogama. En la piscina municipal se prevén unos ingresos de 304.164 euros y junto a los demás ingresos, que no le paso a detallar ahora, si no nos extenderíamos mucho, es lo que hace que los ingresos del Concello para el año 2026 sean de 18.424.200 euros, sin necesidad de concertar ningún préstamo. Respecto a los gastos, tenemos el capítulo 1, que refleja los gastos de personal, que asciende para el año 2026 a 5.972.140 euros. Supone un incremento de 210.836 euros más que en el año 25, es decir, un 3,65%. Esta subida corresponde al previsible incremento salarial que se establece para el conjunto del Estado y también se refleja en este apartado la cobertura de nuevos puestos de trabajo, como son 2 plazas en la plantilla de la Policía Local para llegar a unos efectivos de 10 miembros, es decir, un agente por cada 1.000 habitantes. Se crea una plaza de educadora social para atender en los servicios sociales. Se crea también una plaza de arquitecto en el servicio de urbanismo. Respecto al capítulo 2, que son los gastos corrientes, tenemos que asciende para el año 2026 a 10.127.264 euros, 712.107 euros más que en el año 2025, un incremento de un 7,56%, debido principalmente a la aportación que tiene que hacer este concello para el servicio de ayuda a domicilio, que anda sobre los 65.000 euros, y también se incrementa la subida del ISO por el tema del IPC, y el punto limpio también pasa de 60.000 euros del año 2025 a 94.411 euros. Esto es porque se amplía la atención a la población e incluso a las empresas 5 días a la semana, 8 horas cada día, a fin de que posibilitar el reciclaje de toda la ciudadanía. También hay que reseñar que está el gasto en la limpieza y el mantenimiento de parques, la limpieza de las dependencias municipales y diferentes gastos necesarios para la prestación de un buen servicio a toda la población de Monforte. Con respecto al capítulo 4, a subvenciones y transferencias, la partida es de 1.228.924 euros. Aumenta en 26.066 euros con respecto al año 2025, un 2,7%. Esto se debe a que hemos incrementado subvenciones en deportes y subvenciones nominativas, que les reseñaré más adelante. Con respecto al capítulo 6 y 7, es el importe destinado a inversiones para el año 2026, es de 1.021.000 euros, casi 8.000 euros más que en el año 2025. Hay que añadir que hay muchos convenios en marcha, así como créditos retenidos en proyectos ya comprometidos, por lo que el capítulo 6 de inversiones va a ser mayor. Esto demuestra que vamos a seguir haciendo inversiones, tal y como se venían haciendo en estos años que estamos al frente del Gobierno municipal, y que se van a complementar con otros fondos de otras administraciones, y que van a servir todo ello para seguir la hoja de ruta de este equipo de gobierno durante el año 2026. Por lo tanto, podemos calificar, sin lugar a duda, que el presupuesto del Concello para el año 2026 es un orzamento expansivo y sin subida de impuestos. El orzamento para el año 2026, como ya es habitual y como lo tiene determinado el alcalde, se apoya en 2 pilares fundamentales, que son los servicios sociales y las inversiones. Nuestro objetivo, como sabrán, son las personas. Por eso, el gasto social aumenta de forma considerable y dedicamos para el servicio de ayuda a domicilio 2.008.000 euros, que supone un 3,37% más que en el año 2025. Vale, continúa la siguiente intervención. Gracias. Muchas gracias. Germán. Sí, estamos ante a ferramenta máis importante do Concello de Monforte de Lemos. Felicitámolos porque un ano máis, e xa van 11, estamos ante un dos presupostos máis sociais da historia de Monforte. Fíese a cita, como todos os anos, con tempo máis que suficiente para que nós, a oposición, os analicemos e vexamos hoxe
e veñamos hoxe a pasar o trámite de aprobalos. Nos expertos Monforte digan o que digan vostedes, despois de estudialos, de analizados, de non facer preguntas na comisión informativa, de non corrixir pequenos erros que sí que os hai, e de non ter falado que a interventora, por certo, levamos 9 meses esperando a que a interventora nos dé cita. Que, por certo, o que estamos intentando facer con estes presupostos é chegar a 20 membros da policía, non a 10, para ese ratio que decía vostede por persoas. Xa teñen a nosa opinión e nós vamos a pasar a expoñela agora mesmo. Non imos discutir absolutamente nada porque son números e o que é medible non é opinable. Efectivamente, nós non entendemos, ademais de volvelos a felicitar, porque non fai máis forza falando desta parte social que efectivamente teñen os presupostos porque ano tras ano pois son os máis sociais da historia, porque efectivamente no SAF vamos a invertir 2.008.000 euros, en emerxencias sociais 75.000, na mellora enerxética nos fogares 25.000, 35.000 euros en becas escolares, subvencións a asociacións de carácter social 12.000, Cáritas 6.000 e a Cruz Roxa 2.000. 2.166.000 euros. Isto estou no lendo do 23, no 23 gastáramos 2.018.000. Entón, efectivamente, reiteramos que efectivamente son os máis sociais da historia e, claro, obxectivamente tamén teñen algunhas faltas, porque efectivamente aquí o que nos preguntamos desde Experta Monforte é cantos cartos hai para o Pexón? Pois cero. Cantos cartos hai para unhas piscinas municipales ao aire libre? Cero. Cantos cartos hai para arranxar o tema do abastecemento da auga? Cero. Cantos cartos se van a gastar para parques e mascotas? Cero. Cantos cartos para outro pabellón tan necesario? Cero. Vamos a reducir o gasto en reparos de intervención? Pois moi probablemente non. Seguramente que o informe da interventora, que eu casi xa o estou lendo, pois vamos a falar dunhos 3 millóns de euros. Efectivamente, vostede pode vir aquí a intentar engañarnos e dicirnos que só se gasta en electricidade, e vostede sabe que non, porque se gasta cartos en limpeza, cartos en sacar a virxen, cartos en un montón de cousas, e sabe que son pois, máis ou menos 3 millóns de euros. Efectivamente, seguimos co tema das subvencións nominativas, que desde Experta Monforte seguimos dicindo que tapan bocas, vostedes están moi felices con eso, e non tendo nin Pexón, máis prazas para garderías, nin pensando en arranxar a biblioteca municipal, nin outro pabellón, nin unha nova ubicación para o centro de día, nin parques para mascotas, bueno, pois entenderán que nós, pois, bueno, ainda que vostedes digan que somos os do non polo non, pois moi probablemente non lle apoyemos estos presupostos. Pero claro, con este tema do non polo non, que me decía outro día a señora Gloria, pois só lle teño que decir que vostede minte, porque mire, en xaneiro, señora Gloria, nós trouxemos a homologación das pistas de atletismo Sabela Fernández, que son menos de 677.000 euros, moito menos, e vostedes dixeron que non. Nos falamos de mudar o sistema das subvencións nominativas, porque nos parece que tapan bocas, e vostedes dixeron que non. Vostedes non trouxeron ningunha moción. En febreiro, vostedes non trouxeron ningunha moción e nós trouxemos a subvención de que fose unha subvención máis grande para o CCU. E sabe o que dixeron vostedes, señora Gloria? Non. En marzo, vostedes non trouxeron ningunha moción e nós trouxemos a rehabilitación da muralla e tamén que Monforte de Lemos quedara libre de eucaliptos. E vostedes en esas dúas mocións dixeron que non. Vostedes en abril volveron a non traer nada e nós trouxemos un tema de rutas de sendeirismo para Monforte de Lemos. Temos un especialista en rutas de sendeirismo que a nivel nacional e resulta que Monforte de Lemos non ten ninguna ruta de sendeirismo. O sea, vostedes dixeron que non e non trouxeron nada. En maio, vostedes non trouxeron nada, son 10, pero non trouxeron nada, os que non traballamos somos nós, pero vostedes non trouxeron nada, son 10, e van 5 meses, e nós trouxemos a peatonalización da Ponte Vella. E vostedes sabe o que dixeron, señora Gloria? Que non. E cando trouxemos a incrementación das subvencións ás festas e barrios e parroquias, vostedes dixeron que non. E, sin embargo, vostedes trouxeron en xuño, que xa si trouxeron algo, instar a Xunta de Galicia a aceptar un plan estatal de vivenda, e Experta Monforte votoulle que sí. E tamén en xullo trouxeron que Candia abandone a vida pública e que lle pida perdón aos afectados polo tema da Operación Pulpo, e nós aí tuvémonos que abster. E nós trouxemos a creación de unha unidade de atención temperá. E sabe o que dixeron vostedes? Que non. E o soterramento dos cables na cidade, vostedes dixeron que non. E vostedes trouxeron instar a Xunta a cubrir os gastos
completos da escola infantil e nós votámoslle que sí, porque Experta Monforte votalle sempre que sí. Solo nos abstuvemos unha vez. E saben o que votaron vostedes co apoio a colaborar coa Xunta de Galicia no tema dos centros de menores? Que non. E saben que votaron vostedes con Monforte 30? Que non. E saben que votaron vostedes ca elaboración dun pexón? Que non. E saben o que van votar en novembro, que o traemos nós e vostedes non traen nada, baixar o coeficiente do IBE para a reducción do mesmo? Que non. Entonces, os do non polo non son vostedes. E nós somos os do sí. E cando traen chafalladas ou petardadas, como foi eso do da Candia, que a nós non nos vai ni nos ven, o único que lle decimos é non traigan esas cousas, porque o mellor non pasan o corto, e nós témonos que este. Pero todas estas cousas que vostedes poderían poñer no pexón, no presuposto, vostedes non puxeron absolutamente nada. Moitas gracias, don Germán. Don Emilio, o seu turno. Grazas. Ben, primeiro, valorar positivamente ese incremento de gastos, ese incremento dos orzamentos, que agora quedaron os que levamos aquí desde que está usted no goberno, ou de alcalde, alá por 2012, ou por 2015, que se trouxeron os primeiros orzamentos para 2016, de 12 millóns e medio, máis ou menos, atrás quedaron. Valoramos tamén cousas positivas, como se falan aquí, falase de que son os máis sociais da historia. Evidentemente son dos máis altos da historia, por a circunstancia da historia, do punto da historia que nos tocou viver. Tamén valoramos positivamente que nesas axudas, subvencionadas e demais, algunhas das queixas que nosotros nos últimos anos viñamos traendo, pois se foran correxindo, como foi equiparar as subvencións de distintos clubs, e demais, que a portavoz do Partido Socialista antes falaba, a portavoz do Goberno, perdón, falaba de que da incremento. Non se incrementaron as partidas en deportes. Mermaron 3.000 euros. O que pasa que hai, dentro das partidas, incrementouse de algún club ou demais, pero o total son 3.000 euros menos. Estou non lendo, que non estou inventando. 175.000 contra 172.000 do pasado ano. Esas, para corrixilo, para que non ten pecata minuta, pero deixar as cousas nos números. Falaba de sociais, evidentemente que son sociais porque incrementanse en moitas facetas, pois no caso do personal, ou no caso, por exemplo, dese novo autobús parroquial, que para nós, que non ven aquí agora no debate, pero presentimos, ojalá me equivoque, xa o dixen no día que se votou aquí, que é un erro, que non vai a repercutir dunha forma fundamental ou, digamos, acorde ao que se vai invertir. Repito, ojalá me equivoque. E fala de sociais. Bueno, pois no capítulo concreto, é verdad que se sobe o SAF, pero no capítulo completo dos servicios sociais, na política gasto número 23, no 2310, son menos cartos que o pasado ano. Sí. 2.700.000 contra 2.800.000 do ano pasado. Son números que, repito, despois habrá algún tipo de partidas transversais que se poden incrementar. Sociais, son sociais porque realmente expándense a outras áreas e podense facer. Dito isto, de ser uns orzamentos bons no tocante a cantidade, pero no tocante ao contido, digamos, pois para nosotros seguimos, aparte de non votar a favor, porque nosotros non formamos parte da redacción, e non se recollen moitas das iniciativas que nosotros chegamos aquí ao pleno, pero temos que saber, ou dirigirnos á ciudadanía e á veciñanza, para decir certas cousas. Xa antes adiantou o portavoz de Experta Monforte algo, pero estes orzamentos contemplan algunha partida para o plan xeral. Orzamentos van rematar cos problemas da auga, que, por certo, o problema da auga, pois, en maio de 2026, expira o contrato desta empresa. Sabemos se nestes orzamentos hai algunha partida para modificar o contrato. Para nosotros sería non modificarlo, senón para sacarlo a concurso outra vez. Para nosotros ideal sería, pois, municipalizala. Pero, no mal menor, pois, sacar outra vez a contrato sin dar unha prórroga a esta empresa que temos agora mismo, que tanto nos deu, que tantos quebradeiros de cabeza nos deu. Seguimos convertidos ao río. Estes orzamentos, partidas orzamentarias que son, igual que nos últimos 10 anos van aparecendo,
e despois seguimos tendo vertidos no río. Non hai unha partida orzamentaria destinada concreta ás parroquias, ao saneamento das parroquias, sin un plan municipal de rehabilitación, con rúas céntricas como pode ser a Rúa Hortas do Dr. Casares, que xa trouxeron aquí nesta última para convertir nunha plataforma única, ou parques para mascotas que trouxemos ao pleno, unha zona de baño pública, e máis cousas que poden ser, se non importantes ou non son urxentes, ou non son prioritarias, pero son necesarias. Temos que falar tamén de que, neste caso, se pudo atender ou se podría atender. Sabemos que a Gardería Municipal, que despois tamén ven aquí, xa falamos dela antes, non é a competencia do Concello, pero sí está facéndose cargo. Pois tamén se podía facer cargo dunha inquietude que teñen as AMPAs do Colexio Novo e do Colexio da Gándara para axudarlle ou colaborar na medida do posible para que funcione o Plan Madruga. Noutros concellos, en casi todos os concellos da comarca, sabendo que son competencias dun marco competencial da Xunta de Galicia, sabémolo, repito, pero do mesmo xeito que se dá cobertura á Guardería Municipal ou á Escola Infantil, pois isto tamén se podía facer. No segundo a quenda, pois aclarei os puntos que salgan e aclararemos o noso voto en función do que nos digan, porque se nos dicen que algunhas destas cousas que yo fui nombrando van a aparecer ou se van, pois nosotros non temos ningún inconveniente en facilitar os orzamentos. Pues moitas gracias, don Emilio. Doña Cati. Moitas gracias. Bueno, antes de entrar a valorar a nosa opinión, porque os datos tamén podense opinar, señor Germán, eu sou a que pensa que todo é opinable nesta vida. Queremos decir que, bueno, hai que facilitar que traen os orzamentos en tempo e forma. É verdad que todos os gobernos que teñen maioría absoluta, o normal e o exixible por parte da ciudadanía sería que trouxeran sempre os orzamentos en tempo e forma, como tamén fai a Xunta de Galicia. Pero tamén é verdad que algún concello por aí que ten maioría absoluta non o fai. Por lo tanto, pois, bueno, eso sí que lle damos a Noraveo por facer o traballo, non? Por lo menos. Entón, xa entrando a desgranar os orzamentos, sempre decimos que se fai moito uso desas partidas xenéricas para non desvelar ou mellor algunha operación estrela que queira facer ao largo do ano. Ben, eso xa o asumimos, o entendemos, xa o desvelará, eso non vamos a entrar, pero si queremos facer o mellor as nosas críticas constructivas ou valoracións tamén positivas de alguna cousa dentro dos orzamentos. O aparato do Concello en sí vemos que está magnificado, que é caro, obviamente se fixeron inversións de peso na cidade e iso logo repercute nunha maior gasto corrente, sen dúbida alguna. Un 31% do orzamento vai dedicado ao personal, máis de 5 millóns de euros, e un 54% a gasto corrente. Como dixemos moitas veces, está ben que se fagan parques, pero logo hai que ter en conta que hai que manter todo eso. E por eso o gasto corrente se incrementa e creo que se pode mermar as inversións por culpa deste motivo. Vai chegar un momento que tanto queremos facer que non vamos ter cartos xa nin para invertir, porque temos todo para manter. O bus gratuito, que tamén comentaban os compañeiros, pois é outra ferramenta que o mellor, dixemos moitas veces, que sexa gratis para os que teñen menos capacidade económica, pero os que a teñen poden pagar. Non somos partidarios de que todo sexa proporcional á capacidade económica de cada persona. E logo facemos outro bus gratuito que non sabemos tamén que repercusión vai ter, porque vai ir un día a semana ás parroquias, máis do mesmo. Non vemos grandes inversións en saneamento e abastecemento máis daqueles convenios xa firmados, da depuradora do polígono, que esperamos que remate o antes posible. É unha mágoa, porque precisamente estes días houve outra vez cortes de auga nas parroquias de Faveiro, en Seoane, hoxe mesmo na Rúa Valle Inclán, por exemplo, estiveron sen auga, sigue o río Cabe tamén con vertidos habituais, polo tanto, nos gustaría ver máis inversións neste sentido. Consta ese convenio co Goberno Central para facer esa circunvalación internacional 120 e 120A, eso sí que nos alegra, que creemos que é unha ferramenta moi necesaria na cidade, pero esperemos que non quede en un simple titular, porque isto xa se anunciou nas últimas eleccións municipais, na campaña.
Levamos xa 2 anos e medio de mandato e vemos que hai cousas que vai ser difícil velas antes de que se cumpla este mandato. Creemos que houve moita promesa, moito titular, e non sabemos se isto vai quedar tamén nun mero titular para a prensa e non se executará como debe ser, sobre todo tendo en conta como está o Goberno Central, do que dependemos para facer estas cousas, que non aproba os orzamentos, non sabemos como vai acabar esa legislatura. Por tanto, non vemos tampouco un plan de futuro real para a cidade nestas inversións. Xa lle dixen moitas veces, se non lle gusta, señor alcalde, desde o noso punto de vista gobernan a salto de mata, facendo grandes obras para a súa gloria, para, pois, o mellor ter unha pedra como a que ten na zona C onde poño o seu nome, pero non pensando realmente nas necesidades reais da cidade. En canto ese gasto social, no que presumen é que a señora Gloria solo fala dos 700 e pico mil euros do Fondo de Cooperación Local, o certo é que da Xunta de Galicia contan recibir 2.590.000 euros, os números o que dicen, en proporción co Estado creo que está bastante ben, tanto que presumen do gasto social moito é financiado a costa da Xunta de Galicia. Gustaríame, por exemplo, destacar esas axudas aos concellos dentro da orden de inclusión social da que vostedes son beneficiarios, que gracias a estas axudas se fai unha labor importante tanto de apoio a familias e infancia, inclusión social e laboral de persoas en risco, etc. E todo isto, por exemplo, con axudas da Xunta de Galicia. En canto aos ingresos, vemos que presumen de que non se suben os impostos, é certo que tampouco se baixan. É verdad que nos decimos que, claro, con ese gasto corrente que hai, baixar os impostos hai que facer moitas contas, nunca mellor dito, pero o que sí que máis nos sorprendeu, e dixemos así tamén nos medios de comunicación cando dimos a nosa valoración, é que teñan pensado ingresar 650.000 euros en multas de tráfico. Comprobamos que siguen con ese carácter tremendamente confiscatorio de persecución aos cidadáns de Monforte. É certo que é necesario que haxa un orden no tráfico da cidade, porque hai persoas que fan o que lle dá gana, eso non se pode consentir, pero tampouco se pode perseguir as persoas que en determinadas horas do día fan o seu traballo relacionado con vehículos, porque son autónomos, comerciantes, empresas de entrega de mercadorías, e se está perseguindo a ese tipo de persoas. O vemos nas atas da Xunta de Goberno, a cantidad de multas que hai coas cámaras de videovixiancia, e nós non estamos a favor dese carácter confiscatorio, sobre todo de que se vaya en contra dos emprendedores, dos autónomos. É algo que sempre fan os gobernos de esquerda, pensan que os autónomos e a xente de izquierda, sí, señor alcalde, son os seus enemigos e además queren seguir exprimíndolos, e vostede o fai e os exprime a costa das multas de tráfico. En canto ao personal, continuo despois na seguinte ronda. Moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno, doña Gloria. Gracias, presidente. Gracias, don Germán, por reconocer que son los presupuestos más sociales de la historia. Lo que pasa que yo creo que tiene que hacérselo mirar, porque esa forma tan prepotente que tiene, tan descalificadora que tiene de decir chafalladas y petardadas, eso lo dirá por sus mociones, me supongo, vamos, no por las nuestras. Mire, está ante un gobierno serio, responsable, transparente, y se considera que, hombre, estaba esperando que me dijera lo de oscuros, como dijo en los medios de comunicación, porque ahí le va a contestar unas cuantas cosas, pero bueno, al ver que no lo dijo, pues me callaré. Pero sí, no se ría, es la verdad. O sea, usted llega aquí y suelta por esa boca lo que le da la gana. Yo creo que es con el único objeto de que lo vean los suyos, porque esto no tiene sentido ninguno. No se olvide que aquí quien gobierna somos nosotros, no usted. ¿Vale? Eso que le quede claro, y ya se lo dijimos en varias ocasiones. Y el que miente es usted, no yo. Porque los números están aquí, por mucho que se ría, y por muchas vueltas que intente darle. Y si cree que hay algún problema, ya le dije, el juzgado está en la Avenida de Galicia. Es la tercera vez que se lo digo, en la Avenida de Galicia. Ahí tiene que acudir. Don Emilio, yo creo que tiene que mirar los números. Tiene que mirarlos. Porque, mire, solamente del programa Xantar na Casa, que no es una competencia de este concello, incrementamos, pasamos de 40.000 euros del año pasado a 64.855 euros este año para atender a 45 personas que están en una lista de espera donde el concello y los usuarios pagan más y aportan más que la Xunta de Galicia, y es un dato para decirle que está confundido. De verdad, mírelos. Pero yo creo que está confundido. Y que me diga,
El incremento del SAP, efectivamente, también lo subimos, pero que me diga que tanto la activa como el campamento de verano, donde incrementamos un 26% más que el año pasado, yo creo que de verdad que tiene que mirarlo. Las becas para los libros, para aquella gente que tiene pocos recursos, las incrementamos y pasaron a 35.000 euros, más que el año pasado. Por eso digo que tiene que mirarlo. Por otra parte, el transporte para universitarios. Sabe que la Xunta quitó el bono para los chavales. Ahora tenemos que incrementar la partida para poder echar una mano nosotros. Y pasamos a 25.000 euros. Ahora, eso mismo, de 15. Ahora mismo ponemos el bus rural, 67.000 euros. Incrementamos la partida para la guardería municipal. Por eso le digo que yo, de verdad, y no se lo digo con ningún afán, tiene que mirarlo, tiene que mirarlo. Y claro, que me siento muy orgullosa de todo eso, porque fue este alcalde el que puso en marcha ese programa Activa, que estamos atendiendo a 600 y pico personas, que estaban en su casa, metidos, sin hacer nada de nada. Por mucho que le pesa a don Germán, pero es así. Perdón, continúa en la próxima. Está el señor Germán aí avisando. Bueno, pero non se preocupe que o pleno dirixo eu, non dirixo o señor Germán. Pode facer os gestos que queira. Tamén se pasa a veces uns segundos. Ou outros compañeiros, dá igual. Outra cosa é que fora moito tempo. Pero 10 segundos, 15 segundos, pois en fin. Don Emilio, segundo turno. Non, perdón, don Germán, segundo turno. Disculpe usted. Nada, mire, eu non lle vou a vir aquí a decir se é verdade ou mentira. Vostede, se en alguna cousa cree que minto, dígame en que. O das mocións está aí, e o dos números está aí. Entonces eu non lle vou entrar, eu vou a seguir co meu tema. Se ten a ben explicarnos por que se lle baixou un 20% a Fanzine Lemos, por que se lle subiu un 25% a Asociación do Festival de Carú de Rock, por que se lle subiu un 11,11% o Club Lemos, por que se lle subiu un 11,11% o Club de Fútbol Monforte, por que se lle subiu un 16,7% o Corbis, e por que isto non é unha subida xeral? Por que este Concello hai que vir aquí e levarse ben con vostedes para que vostedes en estas nominativas que son dadas a dedo, que isto llo dan a quen lle dá a gana, inda que se moleste, a quen lle dá a gana. Aquí hai que levarse ben con vostedes, porque o que non se leva ben con vostedes, pois ten un problema. E nós, desde Desperta Monforte, podimos vir aquí e decir eso, a ver se é vostede quen de explicarme por qué. Porque a mí o que me gustaría é que se vostedes lle suben un 11,11 o Lemos, cousa que os felicito a todos os que lle suben, e que me pon triste a todo Desperta Monforte, porque lle baixan a xente, porque aquí sigue aparecendo 4.000 euros de uns que levan sin facer un montón de cosas un montón de tempo, non sei se a que vostedes non o saben ou vostedes non o queren saber, ou isto é como do salir do Consello Municipal de Saúde, que é máis difícil que salir do Opus. Entón non pode ser. Entón, nós, desde Desperta Monforte, como temos a posibilidade de preguntarlle as cousas, a mí o que me gustaría que, en vez de estar lendo, que nos explicara todas estas cousas. Entón, nós temos clarísimo que vostedes queren recaudar 650.000 euros en multas. Vostedes van a gastar 110.000 euros en publicidade e propaganda para maior gloria. E despois ven aquí o señor alcalde a chorar que non sale na televisión de Galicia. E nós nunca vimos a chorar aquí de que nos costa moitísimo que nos publiquen calquer cousa na prensa, na Voz de Galicia ou no Progreso, porque é dificilísimo, porque están regados con cartos públicos que, por certo, son cartos nosos, e que son cartos nosos, entonces non o entendemos. E nós podemos vir aquí porque temos a posibilidade, como nos votaron, de traelo. E nós non contamos ninguna mentira, señora Prada, porque, inda que diga mil veces, vostede dixo aquí que nós éramos o do non polo non, e os do non polo non son vostedes, joder, míreo, só ten que miralo. E como, se non quere facer ese traballo, mando yo facer un dos funcionarios, e que yo faga, e xa está. Porque xa lle mandan facer moitísimas cousas, como lle mandaron facer esa carta, como lle mandaron facer 40 cousas. Si quere, míreo, e se non, polo menos, sea respetuosa e non diga que minto, porque isto non é mentira. Porque isto mando yo, como lle tuven que mandar o que os a asociación Next Generation é sin ánimo de lucro. Pero que tomadura de pelo é esta? Ver vostede. Moitas gracias, don Germán. Don Emilio, segundo turno. Sí, moi brevemente, porque sabemos que se van a aprobar
contábamos con iso, e o único que traemos aquí é intentar aclarar certos conceptos. E eu dixen antes que o tema do xantar na casa, o tema do autobús universitario e demais, que sí que hai cousas que se foron subindo, pero e podemos entender como gastos sociales esas partes transversales. É o que lle dixen, e estou no certo, porque o tiño diante dos fuciños, é que no apartado 231, 213, o 231, o programa de gasto, servicios sociais, 2.776.807. Este é o de 2025. E a mismo programa 231 do 2025 había 2.871.000. É o que lle estuve dicindo. O sea, isto non estou inventando eu. Está aquí. Que despois hai partidas que podemos utilizar esa palabra de transversalidade, que son sociais, pois sí que yo acepto. Igual que lle falei do autobús, non hai ningún problema. Pero, en definitiva, isto todo, que temos que facer unha reflexión rapidamente, que falaba antes. Vostedes levan no goberno 10 anos. Tempo suficiente para non botarlle a culpa aos que estuveron antes aquí. 10 anos son suficientes anos para facer cousas. E o que estuveron antes aquí fixeron malas cousas, pois non están. E falábamos antes dese 12 millóns e medio que había en 2015 para 2016. Ahora son 18,4 millóns para o 2026. 10 anos. Perdón. Estamos falando que votamos unha media. Nos 10 anos salen a 15 millóns de euros. Por 10 anos son 150 millóns de euros. Tamén sabemos, e somos conscientes, de que a maior parte do orzamento vai destinado en gasto corrente en personal. Que se queremos que as cidadáns teñan uns servicios cando ven ao Concello, que os atendan rápido e que se fan as trámites ben, hai que ter persoal, sabémolo, e o gasto corrente, e hoxe que ter calefacción nos colexios, ou nos espacios públicos, limpar as árbores. O único que traemos nosotros é que moitas desas cosas, pois, deberíanse, darlle unha volta ao noso entender. Nós non gobernamos, estámoslo dicindo, pero, repito, nós non gobernamos. Por eso lle traemos aquí pedimos, porque que gobernan son vostedes. É a nosa función. Entonces, esa reflexión que se fixeron cousas en 10 anos tamén, moitas, porque estes 150 millóns hai que engadirlle todos os convenios que se firmaron cos distintos ministerios, coa Diputación, coa Xunta, que algún se firmou, e, polo tanto, son moitos cartos. E a xente que é o que se pregunta na rúa, e o explicas e che preguntan, e con esas cantidad de cartos vemos un proxecto de cidade diferente ao que queremos facer. Nosotros podemos telo, estar equivocados tamén, Conmigo tamén podemos estar equivocados. Por lo tanto, nosotros, repito, xa remato que se acabou o tempo, si nos dicen que, por exemplo, van a axudar a ese plan Madruga ou facer alguna desas inversións, pois nos gustaría saberlo para valorar a hora de votar. Gracias. Perdón polo tempo. Non se preocupe, digo que vai rematando. Gracias. Doña Cati. Gracias. Ben, para continuar neste tempo que nos queda, estábamos falando dese ingresos de multas de tráfico de 650.000 euros e o relacionamos con ese personal que pretenden ampliar en plantilla. Obviamente, o que goberne o que sabe o personal que necesita, non xa lle trouxemos aquí nunha iniciativa a necesidade de ter persoal cualificado, porque, ao final, os políticos non temos por que ter determinada cualificación, para eso están os traballadores técnicos e demais, e por eso abogábamos por esa idea. Parecenos ben que haxa unha nova plaza de arquitecto, creo que é necesario, noutros concellos do tamaño de Monforte existen 2 ou incluso 3, pero dubidamos dos outros da necesidade dos outros 3. Sobre todo, de 2 policías locais máis, sobre todo nunha cidade onde xa existe Policía Nacional. Entendemos que igual é porque queren multar e conseguir esos 650.000 euros. Con todos os respetos á Policía Local que cumplen órdenes. É iso que hai que deixarlle claro á cidadanía. Eles fan o que lle manda o jefe, que neste caso é o alcalde de Monforte. En canto ás subvencións, vemos que volvemos a abusar das subvencións nominativas. E a verdad, lamentamos que a maior parte destas subvencións teñan este carácter tan arbitrario. Non só resulta un reparto inxusto, porque a algúns se lle dan uns euros e a outros euros, non é xusto eso, sino que, ademais, non xera unha relación de normalidade e democrática e igualitaria entre o equipo de goberno e os colectivos e a cidadanía. Non. Que se dean este tipo de axudas
vaime perdonar, señor alcalde, pero resulta medieval e dictatorial este tipo de axudas. En canto aos programas de fomento da iniciativa empresarial, que estamos de feito agora nas bases desas axudas, parecenos de pouco importe e, ademais, que nos abogaríamos porque foran unhas axudas que non tuveran un tempo tan curto para poder acceder a elas, que foran hasta rematar os fondos, tiveran unha apertura de poder presentarse no tempo prolongada ata rematar os fondos. Sería moito máis adecuado, porque moitas veces a xente non, cando coñece que as axudas saliron publicadas, xa rematou o prazo para presentarse. Os gastos en festas, como vemos, volvemos a apostar polas festas patronais de Monforte, unha cantidade importantísima, pero nos olvidamos de outras actividades necesarias. Sempre lle decimos, vostede pon todo o seu empeño inversor nas festas patronais, na Festival do Viño, na Feira Medieval, que é importante, son 3 hitos importantes da cidade, pero olvídase tamén de outras festividades de outras zonas, como o San Xoán nos Chaos, o San Mateo aparte, o San Antonio, que creemos que hai que apostar máis poleres para ter outros fines de semana, outras festividades na cidade que poidan xerar tamén sinerxias económicas na nosa cidade. O mellor pode deixar un día de festa de gasto de 80.000 euros que pode costar unha actuación e invertilo noutras. Para rematar, en canto ao canon de Sogama, a señora Gloria, que o comentou na súa primeira exposición, non só é Sogama, sabemos, xa se ve nos medios de comunicación, que o tasazo é cousa do seu líder de filas, o señor Pedro Sánchez. Pola miña parte, nada máis, gracias. Moitas gracias, doña Cati. Sabe que tamén tuvo os seus 15 segundos. De nada. Turno de pecha, doña Gloria. Gracias, presidente. Bueno, empiezo por usted. No, Pedro Sánchez, no. Directiva europea, léaselo. Y repásenlo bien. Directiva europea. Sogama incineraba cuando no se podía. Por ese motivo subió. Ni más ni menos, no hay otra vuelta que darle. Lo que parece mentira, doña Cati, es que debe de leerse un poco los convenios y ver la cantidad de dinero que hay en esos convenios. Porque creo que nunca ningún gobierno municipal tuvo ni firmó tantos convenios para invertir en este concello. Nunca. En cuanto a los ingresos de la Xunta, yo me supongo que usted hablará de las reformas que hacen en el hospital, que será para la ciudad de Monforte, que por mucha reforma que hagan, el servicio está como está. Le dé las vueltas que usted le dé. Ahí sigue faltando pediatras, siguen faltando especialistas y ahora espere, que nos vamos a operar de traumatología Lugo, la última, que acabo de enterarme hoy por la mañana. Entonces, yo creo que tiene que hacérselo mirar porque también le quiero decir, no son fondos de la Xunta, son fondos europeos. De Europa, Gobierno Central, lo remite a la Xunta y la Xunta lo distribuye. Ni más ni menos, no hay otra cosa. Don Germán, ¿sabe por qué leo? Para no decir las barbaridades que dice usted. Así las tengo escritas. Y no se me ocurre decir las sandeces que viene diciendo usted. ¿Sabe? Y mentiroso es usted, no yo. ¿Entendido? Y si cree que estoy mintiendo, pues me lo demuestra. Y ya le digo, el juzgado en la Avenida de Galicia. Don Emilio, yo le decía efectivamente que puede ser que sean transversales, que estén en un sitio, pero bueno, eso más que nada para don Germán, que hay que leerse los presupuestos. Yo no se lo digo a usted precisamente, sí a don Germán, porque este mezcla churras con merinas y esto no es así. Entonces, yo le puedo decir, porque los miré, aparte, no es que los miráramos, es que fue una orden expresa del alcalde. Quiero poner esto aquí y esto allí y esto allí. Incrementar en los servicios sociales, en la gente. Es igual que en las inversiones. Por eso le digo que sí, que subieron con respecto al año pasado. Como las actividades culturales, como todo. Entonces, por eso le digo, yo creo que son unos buenos presupuestos, son continuistas, efectivamente, porque Monforte va bien, pese a lo que le parezca a ustedes, son unos buenos presupuestos para Monforte y vamos a continuar en la misma línea. Y nada más, alcalde, gracias. Muchas gracias. Bueno, xa me estaba petando outra vez don Germán, pero todos tuveron uns segundos de máis no día de hoxe. Bien, porque eu penso que o debate o merece, os presupostos son algo importante que non vein todos os días, así que, pois, un segundo máis ou menos dá igual. De todas maneiras, eu quería aclarar brevemente algunhas cousas, non?
E, por orden, por empezar por don Germán, dicir, mire, con relación co tema das axudas dos deportes que dicía vostede, de tapar bocas, mire, tapamos as mesmas bocas que tapaban os seus compañeiros cando gobernaban. Son os mesmos clubes. E iso sí, ahora dámoslles máis. O sea, que tapamos máis a boca, porque damos máis. E quero decirlle que non hai ningún club, non hai amiguismos, aquí non hai ningún club que este apuntado nas listado de asociacións deportivas do Concello que non reciba axuda, ni uno. Por tanto, en fin, dame igual, é simplemente para que os ciudadanos o sepan. Dice vostede que non queremos piscinas, non queremos pabellón, non queremos... Oiga, pero usted non se entera das cousas, porque se dixemos piscinas non, queremos playa fluvial, piscinas ao aire público non, porque de inverno non vale, sabe? E pabellón, xa fixemos unha fai pouco, fixemos prácticamente novo, piscina, igual, xa fixemos outra prácticamente nova. Dice, además dice que, creo que foi usted, non estou seguro, que lle baixamos o Fancinos, foi don Emilio ou foi usted, non me recordo. Non é verdad, hai que mirar que ten os mesmos 5.000 euros este ano que o ano pasado, os mesmos 5.000, non é verdad, hai que mirar ben os números. E logo, os do non, home, a ver, que a mí me chamo o do non, as propostas que fai vostede é que vostede confunde, porque o goberno é o que toca facer as propostas, é plantear aquí os expedientes administrativos. A oposición pode facer as súas propostas, pero o goberno nunca é o do non, ao contrario, porque é quen ten un cargo de gobernar. É como se agora lle chamaran ao goberno da Xunta de Galicia o do non, porque as propostas que fan os grupos parlamentarios non coincidan co seu plan de goberno, e non estou eu, digamos, defendendo a actuación do goberno da Xunta de Galicia. Pero é a realidade, é así. Por tanto, o do non será usted, que fai cousas que, evidentemente, se non encaixan co equipo de goberno, que foi o que votaron os ciudadanos, pois o do non é usted. Non, porque nós temos a responsabilidade de gobernar, porque foi o programa noso o que votaron os monfortinos. O seu non o votaron uns poucos monfortinos, pero non a maioría para poder gobernar. E don Emilio dice que baixan deportes. Non, mire, non baixan deportes, vou aclarar. O que este ano non hai é o gasto que había no Rally Dakar, pero o gasto en deporte sube, se quitamos o Rally Dakar, o gasto en deporte sube. E, por tanto, non baixan. Iso é así, e usted sabe que estou dicindo a verdade. En servicios sociais, pois tamén se equivoca. Como íbamos a baixar 700.000 euros en servicios sociais? Subimos. Outra cousa é que nun presuposto poden estar cousas agregadas e no outro presuposto desagregadas. Eso pode ser. Pero que se incrementou o gasto social non hai ninguna dúda. O tema do peixón, o problema da auga. O problema da auga, eu creo que incluso se nos mandou Sanidade, me parece hoxe ou onte, non sei, un destes días, dicindo que había comprobado a nova traída general e que e que van a incluir nas cuestións que haya que comprobar nas inspeccións de cara ao futuro, pero que fíjense vostede, hasta ese punto chegamos, e é importante, parte de outras cousas que fixemos tamén en temas de abastecemento. Mire, en temas de saneamento, espere vostede a semana que ven, e vais enterar de algo máis. A semana que ven, mire, non falta moito, a semana que ven. Xa daremos alguna información máis sobre temas de saneamento. Por exemplo, vertidos ao río Cabe, mire, foi este equipo de goberno o que suprimiu o vertido directo ao Cabe da Rúa Caneiro, ao lado do fluvial, directo. Agora hai unha estación de bombeo que bombea a Dr. Casares, non verte ao Cabe. En Aceña Nova, outro que vertía toda a Aceña Nova ao Cabe e agora hai unha estación de bombeo que bombea a Carude. Por tanto, sí que sacamos puntos de vertido. Quedou do Parque dos Condes? Sí, pero iso non fixamos nós, Este quedou feito de cando se fixo o Parque dos Condes. Quedou ese aliviadero aí. E tamén lle digo unha cousa, para a semana que ven se vai informar de algo máis desto. Xa lle digo. E do peixón, bueno, pois mire, algunhas cousas destas que usted está falando, pois igual teñen o seu reflexo na incorporación de remanentes, que quere que lle diga? Que a incorporación de remanentes ao final pasan a formar parte tamén do orzamento. Pois se aproban en pleno, se expoñen ao público e logo se incorporan definitivamente ao
ao presuposto. Doña Cati, bueno, dicía aquí o proxecto de cidade. Home, sí, creo que o goberno máis claro que tuvo un proxecto de cidade é este. Se me dice vostede en gobernos anteriores cal foron os objetivos de proxecto de cidade lo grande, pois digan vostedes cuáles son. Fágame unha relación e dígame. Doña Cati, dice vostede que orden de multar. Home, deixe de inventar. Falta a primeira orden, a primeira. Pode ir un por un. Falta a primeira orden que eu lle dixera nin o inspector, nin a ningún oficial, nin a ningún agente que multar. Falta a primeira vez. O que sí é verdad é que non se pode permitir algunhas cousas, pero en ninguna ciudad. Eu en algún sitio onde goberna vostede, por non me enterar de que había unha cámara, pasei e me multaron. Eu paguei, claro, lógicamente. Bueno, pois iso pasa aquí. Eu ojalá cumplira todo o mundo as normas e non houbera ninguna multa. Ojalá. Así que vir aquí a defender aos que incumplen, non. Hasta aí podíamos chegar. Hasta aí podíamos chegar. Vir a defender os que incumplen, non. Por tanto, se nadie comete un error, non hai ningún ingreso por multas, non hai ni uno. Pero que pasaba? Que aquí era o toque merroque, que nas zonas peatonales, que por certo a maioría delas están declaradas polo Partido Popular, na etapa de que peatonalizaron vostedes bastante cousas do centro, é verdade, hai que reconocerlo, peatonalizaron bastantes cousas do centro, e resulta que eran peatonales, pero non eran peatonales, porque a xente pasaba por onde daba a gana. E outra que fixo peonil, a etapa do alcalde anterior a mí, que é onde están os taxis, hombre, aquilo era un correcaminos. Oye, pues se é unha circulación prohibida, pois non se pode, máis co personal autorizado. Pois os que residen, os que teñen un garaxe, os taxis, os que reparten mercancías, que piden permiso, e xa está, xa non se multa. O que non se pode vir xugar aquí, como fan algunhas empresas das que vostede dice, que cando se lle dice, oiga, identifica usted o conductor, se niegan. Pois esa lei ten un apartadiño para esas cousas. Por que non dicen, non, Pedrito Pérez, ese día conducía ese coche Pedrito Pérez, pero non o dicen. Bueno, pois a lei ten un apartado para eso. E o que podemos é aplicala. E non diga vostede que reciben órdenes del alcalde, porque é mentira. Eso non diga nin de broma, porque pode haber xente que o cree. Igual que se creen noticias falsas. Pois non é verdad, non é verdad. Dice vostede que as solucións que nos damos son medievales e dictatoriales. Eso hai que ter un cuajo. Eu de verdade que usted está acostumbrado, ten un librito ese de la mentira e está acostumbrado. Vale, non se preocupe. Pero, home, si isto que facemos nós, que leva os informes todos, eu creo que non hai informe en contra dos presupostos, que son claros e conocidos. Poderá usted estar de acordo en darlle máis a un ou menos, dá igual, pero son claros e conocidos. Que iso é medieval e dictatorial. Como lle chamo que fan vostedes na xunta que se empeza ás 12 da noite e ás 12:10 xa se acabou o crédito? E todos eles concellos do Partido Popular, salvo algún que se equivoca e entra polo medio. A usted lle parece que iso non é medieval, nin dictatorial? Iso incluso creo que é unha ilegalidade que nadie ainda levou os xuzgados. Ustedes fan convocatorias, publica o Sodoga ás 12 da noite e ás 12:10 acabou o crédito. Por que? Porque estén ustedes avisados os seus concellos para que pidan. Nós intentamos alguna vez, alguna persona que non está aquí, que traballa en intervención, e foi incapaz. Incapaz. E non creo que sea máis tonta que os outros, Non, de media non é máis. Por lo tanto, será como os demais. Eso sí, claro que están avisados, está aí todo preparado, pumba. E ven usted a decirme eso a mí. Como aí chama usted iso de convocar? Eso sí que é nocturnidade. É alevosía, porque só saben uns poucos que se vai a convocar ese día. E ter os proxectos preparados. O resto, polo menos, tes un mes para preparar os proxectos. Pero aquí non. Aquí, como non sepas que hai que telos preparados para tal día, que vai a sair publicado, a ver como faz. De verdade, doña Cati, hai que ter cuajo para iso. Dice que hai unha pedra co meu nome. E vai haber máis, eu digo, porque vamos a fazer moitísimas obras. Oste cantas placas ten o Partido Popular por aí adiante? Cantas placas ten? Cantas? Moitas. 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 E sabe por que hai placas? Porque se fan cousas, senón non habría ninguna.
Usted é o que lle fastidia. Usted que gustaría que non fixéramos nada para dicir que somos incompetentes, non sei que, non sei cuánto e tal e cual. Pero como os ciudadanos non a creen, porque saben que facemos cousas, que a cidade está mellorada moitísimo e vai seguir mellorando, pois, home, quinta poñer algunha placa naquilo que é máis importante, pois non creo que sea nada do outro mundo, non? Nada do outro mundo. A Xunta tamén responde. A Xunta tamén responde. Usted está apoiando o goberno da Xunta de Galicia. 2 millóns de euros para o Concello. Eu, de verdad, hai que botarlle un atrevemento. Dígame vostede onde están os ingresos de 2 millóns de euros para o presupuesto do Ayuntamiento. Onde veñen 2 millóns de euros para o presupuesto do Ayuntamiento. Que pasa? Que vostedes contan as nóminas dos funcionarios. Pois dos que traballan no hospital, nos colegios, contan eso. Contan, non, a min dígame usted en que transferencia. Capítulo 7, transferencias da Xunta ao Concello de Monforte. Onde están 2 millóns de euros? Dígame vostede. Ora, se vostedes suman, non, metemos 500.000 a 1 millón no hospital, metemos non sei que, non sei quanto. Por certo, ustedes tiñan un proxecto, sí, documento. Pase vostede o ingreso da Xunta na conta do Concello. Ingreso, que é o que vale? Ingreso da Xunta na conta do Concello. Por tanto, non veña usted dicindo eso dos 2 millóns de euros, porque eso é mentira. Mentira. Mentira, porque o que dicen ustedes, igual que cando dicen que invierten 5.000 euros por habitante da provincia de Lugo, é mentira. Porque ustedes contan desde os que traballan no ULA, os que traballan en todos lados. Ustedes poden gastar por habitante ese diñeiro, pero non é unha inversión dese diñeiro. Bien, dicen vostedes que non subimos impostos nin baixamos impostos. Bueno, sabe usted que non subir impostos cando sube o IPC significa baixalos? Iso en calquera administración. Cando uno sube os impostos e o IPC sube o 3%, significa que usted está baixando os impostos non 3%. Porque non repercute ese diñeiro nos impostos. E iso é así. E se o pregunte usted a un economista. E logo fala, dice que non somos que subimos impostos. Home, pero o maior exemplo de subida de impostos foi o señor Rajoy, que anduvo recollendo firmas de non masiva, e logo subiu no 18 a 21, e subiu 51 impostos, 51. Hasta ele reconoceu na tribuna do Congreso de Diputados que prometera baixar os impostos e os estaba subindo. E veñen ustedes dar exemplo aquí de baixar impostos? Sí, pode que lle baixen os ricos, pero digamos, os normaliños, os asalariados, non notan ningún euro. Non o notan. Por qué? Porque ustedes baixen os que teñen patrimonio. Claro, ustedes baixen os que teñen patrimonio. Por tanto, doña Cati, de verdad, eu sei que vostede dice o que lle dicen que diga. Por qué? Porque teñen un argumentario e iso o queren llevar a todos os sitios. Pero, sinceramente, no caso do Concello de Monforte, equivócase. Equivócase porque somos rigurosos, gestionamos sin deudas, só hai, sin acabar de pagar o último préstamo que fixemos a piscina, é a única deuda que ten o Concello de Monforte, por tanto, gestionamos ben, con rigor, e melloramos a ciudad. Por tanto, ese é o importante. Bueno, explicado estas cousas que quedaban no aire, que eu creo que non deben quedar para que os ciudadanos teñan a boa información, sometemos a votación, a aprobación inicial dos orzamentos do Concello para o próximo ano 2026. Votos a favor. 9 votos a favor. Votos en contra. 7 votos en contra. Quedan aprobados inicialmente os presupostos do Concello de Monforte. Pasamos ao punto número 5, que denegar a Manuel Garrido Sánchez a solicitud de bonificación do imposto sobre construccións, instalacións e obras, o ICIO, para unha instalación fotovoltaica de 5 kW para autoconsumo no inmoble situado na calle Río Antiga de Monforte de Lemos. Ditame da Comisión, por favor. Ditame a favor.
O ditame é favorable á proposta con 6 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Experta Monforte e Grupo Mixto e que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Alguna intervención? Non hai, por tanto, sometemos a votación a proposta. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 7 abstencións. Queda, por tanto, aprobado. Pasamos ao punto número 6, que é aprobar o cuarto Plan de Igualdade de Oportunidades entre Homes e Mulleres do Concello de Monforte de Lemos. Ditame da Comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta con 7 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e do concelleiro do Grupo Municipal Experta Monforte e Grupo Mixto e 3 abstencións do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular e do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñernos a iniciativa, ten a palabra a doña Margarita. Boas noites a todas, a todos. Como sabedes, a igualdade de oportunidades entre mulleres e homes é un principio básico e fundamental que recoñece a nosa Constitución. Deste xeito, no seu artigo 14, proclama o dereito á igualdade e proíbe calquera discriminación por razón de sexo. E no seu artigo 9.2 formula o mandato expreso aos poderes públicos para que fagan real e efectiva. A Comunidade Autónoma de Galicia, en desenvolvemento das competencias asumidas polo Estatuto, promulgou a Lei 7/2023 de 30 de novembre para a igualdade efectiva de mulleres e homes de Galicia, así como a Lei 11/2007 de 27 de xullo para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero, aprobando tamén o 8º Plan Estratégico de Galicia para a igualdade de oportunidades entre mulleres e homes 2022-2027. A realidade ven demostrando que, a pesar da existencia dunha legislación que contempla o principio de igualdade, non é suficiente para acabar cos situacións de discriminación nas que viven as mulleres. Dentro deste contexto, o ámbito municipal, pola súa proximidade á cidadanía e polo coñecemento da situación específica da súa poboación, valórase como o idóneo para contribuir no desenvolvemento de accións tendentes a garantir a igualdade entre mulleres e homes, de prevención e erradicación da violencia de xénero e para o establecemento das condicións que posibiliten a participación das mulleres na vida política, económica, cultural e social. O Concello de Monforte, mantendo un compromiso coas medidas de acción positiva, co obxectivo de modificar as actuacións discriminatorias e facer presión para a eliminación dos obstáculos que impiden a participación das mulleres en igualdade de condicións que os homes en calquer ámbito da vida, atopa a necesidade de continuar coa acción colectiva enmarcada dentro das políticas estatais, autonómicas e locais, impulsadas dentro dos ámbitos institucionais e adaptadas aos espazos, poboación, recursos e realidade local a través da elaboración do cuarto Plan de Igualdade de Oportunidades entre Homes e Mulleres do Concello de Monforte de Lemos, 2025-2030. O Concello de Monforte de Lemos conta cunha trayectoria consolidada na promoción da igualdade entre mulleres e homes, que se materializa na creación e fortalecemento do Centro de Información da Muller, CIN, a aprobación sucesiva de 3 plans de igualdade municipais. Esta liña de traballo, que suma xa máis de 2 décadas, permitiu situar a igualdade de xénero como principio reitor da acción pública local, integrando a perspectiva de xénero no deseño, execución e avaliación das políticas municipais e aproximando os dereitos das mulleres á vida cotidiá da veciñanza. O cuarto pión nace para acelerar a transición da igualdade formal á igualdade real, co propósito de pechar fendas persistentes que afectan a autonomía económica das mulleres, ao acceso e uso equilibrado dos espazos públicos, a saúde e o benestar, a corresponsabilidade nos cuidados e a súa participación plena en condicións de igualdade na vida social, cultural, deportiva, económica e política do municipio. Este plan será a ferramenta que guiará as políticas de igualdade deseñadas para o período 2025-2030.
dando continuidade ao traballo levado a cabo nos anteriores plans e poñendo en marcha novas actuacións nes recollidas, que teña como obxectivo último fomentar o principio de igualdade de oportunidades entre mulleres e homes. A elaboración deste documento realizouse a través dun equipo de traballo mixto formado polo personal do Centro de Información da Muller do Concello de Monforte e por persoal técnico da empresa Senesit SL, consultora externa especializada en xénero e igualdade. O cuarto pión está estruturado en 9 áreas estratégicas de intervención, con 9 obxectivos estratégicos, 26 obxectivos operativos e 145 medidas. Transversalidade e coordinación institucional, obxectivo estratégico, 4 obxectivos operativos e 17 medidas. Prevención e tratamento de violencia de xénero, obxectivos estratégicos, operativos e 28 medidas. Promoción da igualdade e participación social e o liderado, obxectivo estratégico, 4 obxectivos operativos e 17 medidas. Promoción da igualdade dende a educación, un obxectivo estratégico, 2 obxectivos operativos e 9 medidas. Promoción da igualdade dende a conciliación e a corresponsabilidade, obxectivo estratégico, 3 obxectivos operativos e 14 medidas. Promoción da igualdade dende a formación e o emprego, un obxectivo estratégico, 4 obxectivos operativos e 16 medidas. Promoción da igualdade dende o benestar e a saúde, é un obxectivo estratégico, 3 obxectivos operativos e 14 medidas. Promoción da igualdade dende a cultura, o deporte e o lecer, un obxectivo estratégico, 2 obxectivos operativos e 20 medidas. Promoción da igualdade dende o medio ambiente, servicios e urbanismos, un obxectivo estratégico, 2 obxectivos operativos e 10 medidas. A presentación deste plan traes ao pleno para aprobación e poder continuar todo o que viñamos facendo durante 6 anos que teña continuidade este ano 2027. Moitas grazas. Gracias, doña Margarita. Don Germán, ¿quiere intervir? Renuncia. Don Emilio, renuncia. María Luisa, doña María Luisa. Hola, buenas noches a todos. Desde nuestro grupo municipal queremos manifestar que la defensa de la igualdad debe ser un compromiso firme y compartido por todos los miembros de esta corporación. Creemos que este pleno debe alcanzar un apoyo unánime en esta materia, del mismo modo que debería hacerlo en otras iniciativas que redundan en el beneficio de nuestra ciudadanía, como por ejemplo pueden ser el programa Madrugadores y las guarderías, para lo cual sería necesario solicitar subvenciones a la Xunta, teniendo en cuenta que estos son pilares fundamentales para la conciliación y el desarrollo social. En relación con el plan presentado, los objetivos son muy claros, pero en su momento, sobre las encuestas de percepción, consideramos que se deberían de introducir mejoras que aporten un mayor rigor y transparencia en el análisis. Estos parámetros que se deberían de incluir o nosotros vemos necesarios son el sexo, que este dato nos permitiría identificar diferencias significativas en la percepción de experiencias entre hombres y mujeres en cuestión como desigualdad, violencia de género, oportunidades laborales y conciliación. Es evidente que la percepción no es homogénea y debemos conocerla para actuar con eficacia. También es interesante el rango de edad. Incorporar este criterio nos ayudaría a detectar qué grupos están más sensibilizados con la desigualdad y, en consecuencia, orientar mejor las campañas de información y las medidas de refuerzo. Con la evaluación conjunta de estos parámetros podríamos fortalecer aspectos esenciales como tasas de actividad y brechas laborales, para así diseñar formación y talleres dirigidos a quienes más lo necesiten. Sensibilidad y percepción de la desigualdad, con el fin de ajustar nuestras políticas. Conocimiento de medidas de conciliación para garantizar que la ciudadanía disponga de una información clara. Y situaciones de discriminación que deberíamos de prevenir e erradicar. Muchas gracias. Muchas gracias, doña María Luisa. Doña Marga, segundo turno.
Moitas gracias pola tua intervención, María Elvisa. Por ademais, fuches, penso que a única política, aparte do grupo de goberno, que veu a mesa de traballo. Grazas. Agradecer aos grupos que apoian a aprobación do cuarto plan de igualdade de Concello de Monforte, un documento que terá unha folla de ruta para os próximos 5 anos, un traballo inxente que tuvo aportacións de asociacións, AMPAs, tecido empresarial, partidos políticos que se sumaron á mesa de traballo. Gracias por as vosas aportacións, porque este é só o comenzo. Seguimos traballando nas áreas estratégicas do plan nos próximos 5 anos. Repito, seguimos e grazas. O que quería comentar en relación co que falades da conciliación, eso xa vai no plan estratégico, en concreto no apartado 5, penso que é, porque un plan deste tipo non vai a cousas concretas, porque son períodos moi longos e que poden pasar moitas cousas. De feito, no anterior plan tuvemos unha pandemia polo medio, entonces non podes concretar cousas específicas, porque senón é moi difícil leválas a cabo. En relación que me faltaba do programa de madrugadores, efectivamente, a Xunta ten unhas líneas de subvención para as AMPAs, en concreto, penso que teño aquí que o SI 436C, que é un programa que teña a Xunta para madrugadores, que ademais é competencia propia diles. Bueno, en principio, penso, e o que falaba da guardería, nós xa temos unha guardería municipal, xa temos, pode haber máis, pero nós xa temos unha guardería municipal. Nada, só darvos as gracias polo vosso apoio e, repito, seguimos e grazas, adiante. Grazas. Gracias, doña Marga. Doña María Luisa, ¿quiere un segundo turno? Pues tengo la palabra. Bueno, nuestra propuesta no buscaba confrontación, sino colaboración. Apostamos por una gestión transparente y basada en datos que permitan adoptar decisiones más justas y eficaces. Invitamos al equipo de gobierno y al resto de grupos a trabajar juntos en esta línea, porque la igualdad no admite demoras ni divisiones. Gracias. Pues gracias. Turno de peche, doña Marga. Como os decía, apoio vuestro, como os decía, daros as gracias por suposto, aquí estamos todos a colaborar. Un tipo de plan así, que ten tantas líneas estratégicas, se non se fai entre todos, non sairá adiante. E que ten que implicarse todo o mundo, ten que implicarse os políticos, o personal do Concello, os cidadáns. Nós solos non o podemos facer, necesitamos a vosa axuda. Contamos con ela. Grazas. Moi ben, pues moitas gracias, doña Marga. Sometemos a votación este plan de igualdade do Concello de Monforte de Lemos. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 7, que é recoñecemento, expediente de recoñecemento de compatibilidade a don Alberto Loureiro Casas. Dictamen da comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta con 7 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e do concelleiro do Grupo Municipal Experto Monforte Grupo Mixto e 3 abstencións do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular e do concelleiro do Grupo Municipal do BNG que se somete a decisión plenaria. Pues moitas gracias, señor secretario. Non sei se hai alguna intervención. Moi ben, pues sometemos a votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 8, que é moción do Grupo Municipal do Partido Popular para instar ao equipo de goberno a mellorar o servicio de limpeza viaria e recollida de lixo. Dictamen da comisión, por favor. O ditamen é favorable á proposta con 2 votos a favor do concelleiro do Grupo Municipal Popular e 8 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Experto Monforte Grupo Mixto que se somete a decisión plenaria. Pues moitas gracias, señor secretario. Para expoñernos a iniciativa, ten a palabra doña Caterín. Moitas gracias. Ben, no pasado mes de setembro trasladamos un rogo ao alcalde relativo ás diferencias do servicio de limpeza viaria entre rúas, non? Algúns veciños pois se queixan de que pola súa rúa pasan con moi pouca frecuencia, mellor unha vez a semana,
mentres que noutras zonas máis céntricas pois se pasa a diario, non? A frecuencia pois é maior. O alcalde responde que iso está estipulado por contrato, pero nos, pois na documentación que temos, no contrato, o único que se fai referencia é que haberá unha zonificación que aportará a empresa, onde se poderá ver pois como se limpa, como se dividen pois as rúas para os diferentes servicios de limpeza. Solicitamos a zonificación a zonificación ao Concello. Consideramos que debería ser unha documentación fácil de trasladar, porque entendemos que debería ser unha documentación que este sobre a mesa de traballo do equipo de goberno. Tivemos que reiterar a documentación unha vez máis. Para a nosa sorpresa, pois nos trasladan un informe de FCC, como se non o tiveran. Nos o que entendemos é que non o tiñan vostedes, tiveron que pedir a empresa da limpeza, o cal, pois a verdad é que nos produce unha gran desazón ver que non traballan con este tipo de documentación tan importante. De feito, os planos que nos presentan a zonificación datan do ano 2010, polo tanto entendemos que esta zonificación é a que se leva facendo desde ese ano, desde o ano 2010. E podemos entender que en 15 anos o que é a evolución da cidade varía. Crecen núcleos de poboación nunhas zonas, noutras igual menguan. Pois, por exemplo, se nos ocurre a zona de estación que últimamente parece que ten máis poboación, debido a certos núcleos de poboación inmigrantes, e, polo tanto, o mellor, determinadas rúas que non eran moi transitadas, o mellor agora son máis, e outras que deberían ser o máis, pois non o son agora. Polo tanto, creemos que quizá hai que estudiar máis este asunto para que non se reciban certas queixas de persoas que dicen, bueno, pois na nosa calle só vemos que pasa unha persona barrendo, agora hai moita afluencia de xente e necesítase barrer máis. Creemos que chega o momento de que hai que sentarse coa empresa, falar e ver se é necesario esta modificación da zonificación. Aproveitamos que estamos falando do contrato de lixo para falar tamén da recollida de lixo, non só da limpeza viaria. Falamos desa recollida que se leva aquí na cidade de Monforte, sobre todo no casco urbano, que é o que le denominamos cubeo, que é polémica. Esta recollida polémica non está exenta de debate. De feito, sempre se fala de si é recomendable quitala, non é recomendable quitala. Nos entendemos que o cubeo dá certo aire ou debería dar certo aire de máis limpeza a cidade, porque a xente se obriga a baixar a basura, sobre todo nas zonas máis céntricas, que hai máis tránsito, pois en unha franxa horaria limitada de 2 horas. Pero non sempre ocorre así, non sempre ocorre así. Ademais, o problema é que moitas veces hai zonas onde pasa o cubeo próximas, casi pegadas, a zonas onde hai contedores fixos. Polo tanto, hai veciños que aproveitan e levan o lixo ao contedor fixo, o contedor fixo se enche demasiado e precisamente esos contedores non o recollen todos os días. Por eso, tamén traemos sobre debate neste pleno de hoxe a idoneidade o mellor de cambiar o cubeo ou de reducir as zonas, e deixar o cubeo para as zonas máis céntricas onde existe negocios e hostelería, é necesario mellor ter esa limitación de depositar o lixo a un par de horas ao día e de recollida máis frecuencia. É dicir, toda a exposición de motivos que traemos aquí é para instar o equipo de goberno a que se sente a estudiar esas modificacións non económicas. Non pedimos nin que se amplíe o personal, nin que se amplíe económicamente o contrato, sino que cos medios que ten actualmente o contrato do lixo se poida variar o mellor determinadas rúas da zonificación ou incluso estudiar se o mellor é o momento de cambiar o cubeo. Por eso, a proposta de acordas que traemos para a súa aprobación é a seguinte: instar o equipo de goberno do Concello de Monforte de Lemos a iniciar traballos de estudio e cooperación coa empresa concesionaria do Servicio de Recollida do Lixo e Limpeza Viaria para valorar a recuperación do sistema tradicional da recollida do lixo, deixando, por exemplo, o cubeo na zona comercial e de hostelería do centro, e valorar as modificacións necesarias da zonificación da limpeza viaria. Por a nosa parte, nada máis. Gracias. Gracias, doña Cati. Primeiro turno, Germán. Sí, moi brevemente. Nos aquí entendemos perfectamente o de valorar as modificacións necesarias da zonificación da zona de limpeza, porque efectivamente, como ben dicen, isto debería ser casi algo vivo de que, nas zonas
calquera que vaya detrás do camión do cubo que reparto os cubos, pois sabe perfectamente que en uns sitios se deixan máis, en outros se deixan menos, entonces, eso eu creo que teñen clarísimo, entonces entendemos perfectamente que se revise eso. O que non estamos en absoluto de acordo co tema do cubeo, porque nos parecenos casi esencial para Monforte, porque o resto sería un paso atrás, entonces non vai contar con noso apoio. E se mo permite o señor alcalde, que non ten nada que ver con esta moción, era para comentarlle, en este caso, a señora Margarita, que comentou, non sei se sabe que por orden do señor alcalde, experta Monforte, teño que asistir personalmente a todas as actividades, actuacións e cousas que se programan. Non contentos con esos, vostedes nunca pensan nos horarios da xente, porque poñen moitísimas cosas ás 12 da mañá, que será a hora que traballa moita xente, pero a min, personalmente, é-me absolutamente imposible, primeiro, asistir a todo, e en horas de traballo xa non asisto absolutamente a nada, xa se pode imaginar. Entón, era só un pouco para que lle quede claro tamén a cidadanía do inconveniente que ten que en este caso haxa unha non flexibilidade por parte do equipo de goberno para algo tan sinxelo como que dende Desperta Monforte poderíamos estar 10 ou 12 personas representadas e ir entre os 10 ou 12 como nos dese a gana e participar de todas cantas actividades fan, que efectivamente non son poucas, porque ademais vostedes son 10 e non só somos un, é só para aclarar yo, para que o teña claro tanto vostede como todo o mundo. Moitas gracias. Moitas gracias, don Germán. Don Emilio. Sí, grazas. Aclarar que nosotros non viñamos a reunión porque a verdad que a mí me esqueceu, pasoume. Sí que cubrimos o sea que nos mandou a follas o... Ben, dito isto, con respecto á iniciativa que trae o Partido Popular, a ver, pódese concordar na mellora, todo é mellorable, todo se pode mellorar. Nosotros tamén trouxemos iniciativas a este pleno moitas veces para de que se vigilaran ou se vaciaran máis a miúdo as papeleiras do Paseo do Río, incluso incidimos moitas veces en probar ou facer unha proba da compostaxe comunitaria donde non hai cubeos nesas zonas interurbanas, pero en sí o que vamos a votar, porque falarse moitas cousas, pero está o equipo de goberno, podemos iniciar os traballos de estudio, cooperación coa empresa, concesionario do lixo, coa limpeza viaria, todos sabemos que hai un contrato que se accede a unha forma de recoller o lixo. E creo que todo o que se adei, pois, vamos a falar clarito, sin paños quentes. A empresa, todas as modificacións que se faga, vai intentar aproveitar para poder mirar se pode cobrar máis cartos. Que as cousas funcionan así. Podemos creer que os nenos veñen de París, pero as cousas funcionan como funcionan. Por lo tanto, e depois o tema do cubeo. Bueno, o da zonificación, eu comparto con eso o tema da zonificación. Esta nomenclatura, este sistema, este mapa que están as empresas, nunha cidade máis grande que a Monforte, enorme, sí que pode haber un tránsito. En Monforte tamén non hai, non é tan importante, porque, como falaba antes o portavoz de Monforte, cando ven os que recollen o lixo que falta máis cubos, pois colocan o día seguinte máis cubos, ou basta con dar recibo deso, pero que despois de 15 anos, co sistema de cubeo que veñamos agora a volver a isto, no pasado pleno a min acusouseme, falouse, mas que parecía que queríamos pouco menos que a volver a prehistoria, que seguiríamos a andar en zocas, que xa bicicletas, e non sei quendo, e resulta que quen nos acusou diso agora quere voltar 15 anos retrotraerse no tempo por 15 anos, cando o sistema que existe para recoller o lixo está a caer Monforte, está de sobra recoñecida, foi premiada, e Monforte podese mellorar moito, pero realmente está limpo, falta con viaxar. Pódese mellorar, repito, pódese mellorar todo. O tema do cubeo, a xente non sabe, hai que explicar, cando a vostedes lle dice a veciñanza,
falan con vostedes e lle falan do cubeo e vostedes lle dicen o contenedor, explícanlle a vostedes que hai unha ordenanza que non se pode sacar o lixo a calquera hora do día inda que xa un contenedor verde. Porque isto hai que sabelo cando se falan as cousas. A mí moitas veces tamén, se me fala a veciñanza. E moitas veces pois intento para o choque explicar certas cousas que non todo é blanco nin todo é negro. Hai que explicarlo e sin ningún tipo de problema. Porque hai que pensar unha cousa, que cando unha persona ten un lixo na casa que pode oler mal, se non queres que cho late mal na casa, non lle fagas que lle olo ao veciño na calle. E este é o principio do raciocinio. E non estou botando culpas a nadie. É verdad que ainda hai 15 anos, despois de 15 anos, ainda hai xente que sigue sacando lixo por sus santos bemoles ás 12 da mañá. E se dixo aquí, e trouxos aquí, incluso o Partido Popular antes, ou hai tempo, trouxeron non unha iniciativa, pero unha proposta, ou deixar a caer, de facer unha vigilancia, porque despois, durante a mañá, veñen a xente cos cans, andan gatos soltos, remexen nas bolsas, e é un desaguisado. Por lo tanto, despois de 15 anos, a xente de Monforte xa está acostumbrada ao cubeo. É un sistema que funciona ben. Caro, por certo, é un sistema caro. Vale? E creemos que volver atrás é retrotraerse no tempo. Repito, sin perder de fondo a proposta, ou iniciativa da proposta, que pode ser mellorable, todo é mellorable. Igual que recoller, tamén somos conscientes de que nas periferias, non recoñecer, podo asegurar, vale, non podo demostrar nun xulgado, porque non teño unhas probas que me pidan, pero podo asegurar que na periferia os contenedores verdes utilízanos veciños doutros concellos, con materiales que non son de lixo, con materiales de obra, con materiales de... É mellor, tamén é certo, é mellor que o deixen no contenedor que o tiren por o monte. Pero está pasando, porque son conscientes e seino. E entonces, todas estas cosas podemos botar aquí unha hora discutindo e vendo os puntos de vista distintos. Ahora, o asunto da cuestión, nós non vamos a votar en contra de retirar o goberno, porque non é porque o implantásemos cando estábamos no goberno ou cando estábamos gobernando antes, pero é un sistema que moitas cidades o copiaron, é certo que algunhas o recuperaron, non é demais, pero tamén é verdad que hai cidades que recollen o lixo nuns contenedores diferentes, modernos, por lados de forma automática. Hai moitos sistemas. Ahora temos un que está dentro dun contrato e creo que hai que intentar incidir, eso sí, en, como se fixo fai tempo, hai pouco, incidir na concienciación do separar o lixo do orgánico outro. Moitas gracias, don Emilio. Por o Grupo Socialista ten a palabra o señor Torres. Moitas gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos los presentes. Señor Cati, yo quiero pensar que usted no ha meditado, no digo ya suficientemente, sino mínimamente lo que propone, que en la misma línea que le ha hablado el portavoz que le ha precedido en el uso de la palabra, pero con un sentido voto diferente. Fíjese usted. Nos vemos en la necesidad de decirle en primer lugar que usted presentó una moción con un título que nada tiene que ver con lo que realmente se pide. ¿Por qué? Porque el título reza instar al equipo de gobierno a mejorar el servicio de limpieza viaria y recogida de basura, para después pedir que se acuerde en este pleno que el Concello recupere el sistema tradicional de recogida de basura, dejando el cubeo en la zona comercial y valorar modificaciones en la zona de la limpieza diaria. Mi pregunta es, ¿cuándo? Porque si lo que pide es que se haga ahora, usted debería saber que lo que pide es ilegal. Debería saberlo. Ustedes quieren que este alcalde modifique el contrato de la basura en plena ejecución. ¿En serio? Esto es como empezar un partido de fútbol y que cambien las normas a mitad del juego. Porque este contrato se firmó por 10 años, Cati, con otros días de prórroga. Y actualmente se encuentra en el segundo año de la prórroga, por lo tanto todavía quedan 8. El mismo contrato. Pretender que un pleno acuerde modificar el continuo contrato es incumplirlo. Usted debería saber que cualquier empresa que se haya presentado a concurso para la adjudicación podría llevar este Concello al juzgado por incumplimiento de contrato si tenemos una modificación sin que usted plantea, y que estaríamos además cambiando las condiciones en resumidas cuentas a mitad de la ejecución de un contrato. Debería usted saberlo. Mire, ni este alcalde ni este equipo de gobierno tienen intención alguna de actuar al margen de la legalidad. Para empezar, creo también, me da la sensación de que tampoco ha meditado suficientemente sobre la cuestión de los trabajadores. ¿Qué propone?
suprimir puestos de trabajo, porque la modificación que se propone supondría el despido de trabajadores. Ya le digo, ya anticipó que nosotros eso no lo vamos a hacer. Y es lo que nos está pidiendo. Por consiguiente, no vamos a intervenir para que se despida a nadie, no vamos a cambiar ni a modificar un contrato en plena ejecución, porque no vamos a cometer ninguna ilegalidad. Y por lo tanto, como comprenderán, nuestro voto va a ser en contra. Creo que he concluido con esto. Gracias. Muchas gracias, señor Torres. Doña Cati, doña Cati, segundo turno. Moitas gracias. Eu entendo, señor Torres, que vostede ten que fundamentar o que estime oportuno para votar en contra, para decir que non está a favor desto. Eu creo que con decir que tal e como está o contrato lle parece ben é suficiente. Vostedes consideran que a zonificación do ano 2010 é a correcta, perfecto, están contentos co cubeo, perfecto, pois se vota en contra e xa está. Decir que nos pretendemos votar postos de traballo fora, que eso non o decimos en ningún punto da moción. Supoño que intenta ver se alguén lle colle o corte e podo quedar un mal cos empregados deste servicio. Que, por certo, sí que é verdad que temos que recoñecer que para a falta de dilixencia do equipo de goberno, que a mí me demostran, porque se a mí me entregan uns planos do ano 2010, me demostran que levan 15 anos sin preocuparse moito de como se limpan as rúas, hai que recoñecer a empresa de limpeza que fai moi ben o traballo. E queremos decir desde aquí, desde o pleno, que fan moi ben o traballo. Porque non se olviden que, aunque vostedes externalicen os servicios, son os últimos responsables de que ese servicio se faga correctamente. E deberían de estar vixiantes que se hai unha queixa dun veciño e de outro, de que mellor nas súas rúas consideran que non se limpa coa frecuencia desexada, sentarse a falar coa empresa e facer variacións desas zonificacións, que non implica en ningún momento despedir a ningún traballador. Señor Torres, vostede o sabe, o que pasa que o di que a ver se lle cola e me pode enfrentar cos empregados. O mesmo pasa co cubeo. Modificar a recollida do lixo, ver se mellor non en todas as zonas podería darse o cubeo, estudiar simplemente eso, porque lle digo que o maior problema é naquelas zonas onde está máis próxima ao cubeo os contedores fixos, que son esas zonas do casco urbano máis próximas á periferia. Hai abuso de depositar o lixo no contedor verde e non se respeta o cubeo. Señor Emilio, é certo, ten razón, a xente debería saber que hai unhas horas para depositar o lixo na basura, pero sempre ocurre que hai xente que mellor non pode depositar a basura de 7 a 10 da noite, por motivos laborais. Entón, se lle parece, deixa na súa casa semanas e semanas apilada unha morea de lixo. Eso tamén hai que telo en conta. E logo me vai perdoar que o cubeo diga que é moderno. Home, a min o cubeo recórdame cando eu era pequena, na miña calle, onde viven os meus pais, deixábamos a basura na rúa e viña o camión a recollela. O cubeo é iso, pero non me diga que é moderno. Moderno que teñen outras cidades, incluso unha cidade grande daqui de España, que ten un sistema de recollida subterráneo. Non estou dicindo que pagamos eso nos aquí, que non dá orzamento de Monforte para algo semellante. Pero existen contedores de lixo hoxendía moi modernos. Por suposto que a veces están comprando novos contedores e novos utensilios para a basura, para este servicio, pois se pode aproveitar para ir facendo ese tipo de modificacións e ter contedores máis modernos. Pero non me diga que o cubeo é moderno, señor Emilio, porque non. Gracias. Gracias, doña Cati. Don Germán, segundo turno. Renuncia, don Emilio. Sí, é moderno os contenedores. Eu xa lle expliquei o asunto. Só queren entender ou non é o problema. Miren, modernos, un país, vamos buscar un país así que lle guste moito a xente do Partido Popular. Suiza, verse má cabeza. Ou Alemania, pero vamos a ver Suiza, que van, vostedes non, o que fuxeran, pero outros sí que van moito a Suiza. E como recollen o lixo? Saben, non? Co cubeo non, ponlle bolsas na calle. E cada cousa en seu sitio, ya que non está, vengo de desbetar, e vou para o jardín, hasta que poñas na bolsa que che corresponde, por exemplo, entre outras cousas. Pasei o tempo en buscalo. Entendo que vostedes, cal queixas, nosotros tamén temos queixas de recollida de lixo, claro que sí, o que vostede dice, que non temos, eu tamén, moitas veces, teño que sacar o lixo, porque cando salgo a 7 ou chego ás 10 da noite, está na casa, claro que sí. Incluso antes, falando de modernidade, de antiguado,
antes nas cidades, nos edificios, que é unha cousa que ao mellor tiñan que pensar en ir de aquí para diante cando se construí un edificio, había unha sala de lixos, unha sala específica por lixos. Yo era un sistema bo daquela, tamén había daquelas porteiras, non hai. Pero, quero dicir, o sistema que estamos falando xa debíamos ter superado. E hai xente, hai que vigilar cousas, hai que mellorar cousas, claro que hai que mellorar cousas. Por exemplo, os colectores que están, perdón, os contenedores que están soterrados na rúa Otero Pedraio. Queixase moita xente de que están sempre cheos de cartón e de plástico, porque hai un área comercial cerca e cando desvalijan os paquetes ou o que sea, pois utilizan e se queixa moita xente daquela rúa. Pois ao mellor temos que mirar como enfocar ese tema. E se hai unha zona de Monforte onde haxa uns establecementos hoteleiros que necesiten algo puntual, pois hai que facelo e melloralo. E nós estamos de acordo en mellorar. Ahora mismo, esa mellora de cambiar o cubeo por contenedor, nosotros non a valoramos positiva. Nada máis. Muchas gracias, don Emilio. Señor Torres, segundo turno. Muy brevemente. Cati, yo no hago fundamentaciones para votar en contra. No hago. Y usted tampoco me ha dicho a mí, no es que me haya convencido de que es legal lo que pide, es que ni siquiera lo ha mencionado. Porque evidentemente es una obviedad que es ilegal. Yo creo que usted por su parte se va por las ramas. Se va por las ramas con que es la responsabilidad última, que no pide supresión de puestos de trabajo, claro que no los pide, pero es una consecuencia directa de lo que pide. Y que si hay horas para echar la basura y no sé cuántas cosas más dijo. ¿Sabe usted por qué acude a eso? Porque no se manifiesta sobre lo que es una obviedad, que es la ilegalidad de lo que plantea. Y no se manifiesta y lo elude porque es una obviedad para cualquiera, salvo para usted, que se ha enterado ahora que se lo hemos dicho. Con todo respeto. Porque si no, me diría por qué considera que se puede hacer eso. Yo creo que es una ocurrencia, sinceramente, con todo respeto, descabellada e injustificable, pretender cambiar un contrato en mitad del curso de ejecución, además que generaría responsabilidades legales que, desde luego, no estamos dispuestos a asumir, y tampoco se nos ha dado un motivo para hacerlo. Y es que además no se puede. La conclusión sería la imposibilidad de prosperar lo que usted pide por mucho que lo acordásemos. Eso es todo, nada más. Muchas gracias, señor Torres. Turno de peche, doña Cati. Sí, moitas gracias. Señor Torres, recentemente aquí se aprobou unha modificación do contrato. O sea, hai cousas que non se poderán modificar e outras que sí, pero non diga que modificar todo un contrato ilegal. Sabe vostede como a min que obviamente se dúas partes están de acordo e non se incumpren determinadas cousas elementais, se pode facer outra cousa que, desde logo, a zonificación da zona nin siquiera está estipulada no contrato. Dice que vai a ser aportada por anexo pola empresa. Así que eso sí se pode modificar, señor Iván Torres. O do cubeo, pois o mellor, pois é máis cuestionable. Por eso que lle invitamos na proposta de acordo da iniciativa é que se senten a negociar coa empresa, nada máis. Non lle instamos a outra cousa ni que o faga de maneira unilateral. Non se nos ocurriría. E moito menos que iso implique a perda de postos de traballo. Iso que a vostede lle gustaría. Que eu dixera que se perderan postos de traballo, non? Iso que vostede lle gustaría. Pero mire, o importante, nos metimos o cubeo tamén, pero o importante realmente, que o cubeo creo que está ben que teñamos o debate, e que para eso está tamén o pleno da Corporación Municipal, para debatir cousas que están no diálogo da xente nas rúas, e o cubeo está, nos guste máis ou menos. O que sí nos parece importante é a zonificación da limpeza viaria, porque é do ano 2010. E iso si é algo que se pode modificar, basicamente, porque non está nas cláusulas principales do contrato. É algo que anexa a empresa con posteridade. Polo tanto, creo que, pareceme ben que voten en contra, pero pensen na importancia que pode ser sentarse a ver esas zonificacións e ver se unha rúa, polo cambio que deu a cidade nestes últimos 15 anos, merece ter un día máis de limpeza, e ao mellor en detrimento de outra que sí que perdeu tránsito. Creemos que eso é o fundamental da iniciativa. Pero, bueno, por a nosa parte queda claro, entendemos tamén as opinións de todos, tamén, señor Emilio, con todos os respetos sempre, e nada máis, moitas gracias. Pois moitas gracias, doña Cati. Co debido respeto, tamén é importante que non diga por aí que o contenedor se pode votar, ou a xente o vota, porque só pode votar a unhas determinadas horas. A unhas determinadas horas. Iso que dicirlo a xente.
Vai dicir, non, se tuveras contenedor, podías botar todo o día. Pois non. E se alguén ten un problema laboral nas cidades que non ten custamento, non pode botar. Non, hai unhas horas, e esas horas son as cando se pode botar. No, o resto non se pode. E iso é en todos os sitios, non é aquí nada máis. Dice vostede que hubo un cambio de contrato recientemente. Mire, eu non lle vou dicir, dice vostede mentira, non, é incerto, é falso. Porque aquí o que hubo é unha obriga legal de implantar a orgánica, a recollida orgánica. Obriga. E iso hai que incluir no contrato, pero non é unha modificación do contrato. Bilateral. É unha inclusión obligada pola lei. Pero non diga que houve cambio de contrato, porque non hubo cambio de ningún contrato. Unha obligación, darlle complemento con a obligación. E o que vostede dice da zonificación que propón a empresa, iso forma parte do contrato. Forma parte, igual que cando fan ofertas, melloras ou o que queira, forman parte do contrato. A oferta das empresas forma parte do contrato. Por lo tanto, non é certo. Iso que vostede acaba de decir. Aclarado isto, sometemos a votación a proposta do Grupo Popular sobre a reforma da recollida de lixo. Votos a favor. 4 votos a favor. Votos en contra. 12 votos en contra. Queda rexeitada esta proposta. Pasamos ao punto número 9, que tamén é outra moción do Grupo Municipal Popular, para instar o equipo de goberno do Concello de Forte de Lemos que o presuposto destinado a instalar a fonte do Parque dos Condes se destine a outros fines en beneficio de todos os monfortinos. Ditame da Comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta con 2 votos a favor do Concelleiro e da Concelleira do Grupo Municipal Popular e 8 abstencións dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, do Concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do Concelleiro do Grupo Municipal Experta Monforte e Grupo Mixto e que se someta a decisión plenaria. Pois moitas gracias, señor secretario. Para expoñernos a iniciativa, ten a palabra don José Luis. Moitas gracias, señor presidente. Boas tardes a todos os compañeiros e público presente na sala. O proxecto presentado ante os medios de comunicación polo señor alcalde desta cidade e presidente da Diputación de Lugo, don José Torres Roca, para a construción dunha fonte de 25 metros de diámetro na zona do Parque dos Condes, cunha inversión que se vai a levar a 677.000 euros, non nos parece apropiado nestes instantes, ni polo tipo de obra, nin polo lugar elexido. Dita obra provocará a eliminación de importante vegetación, así como árboles que levan anos plantados, medrando co tempo, dando lugar a un espacio privilexiado no centro da cidade que disfrutan moitos veciños, sobre todo nas épocas de máis calor. Cabe destacar que son os veciños xubilados e os de máis idade os que disfrutan deste entorno, e lamentamos non só que se lles elimine o espacio tal e como viñan disfrutando, e senón que tamén non se lles ocorre habilitar un lugar coberto no que poidan disfrutar incluso con mal tempo. Aínda que este grupo municipal sempre felicitou e o seguirá facendo o equipo de goberno cando as obras realizadas son de sentido común, tamén temos que alertar cando non se vai realizar, como é neste caso, pois non só se trata de traer cartos, sino de invertilos con sentidiño. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Popular presenta a seguinte proposta de acordo para o seu debate e aprobación no Pleno. Instar o equipo de goberno a que estude a posibilidade de proceder á suspensión de publicación do contrato e a súa modificación, eliminando a construción da fonte no seu lugar e instalar nas inmediacións un espacio coberto en consonancia co entorno, para que as persoas que veñen disfrutando dese lugar, en xeral todos os veciños, o poden facer sempre, a pesar das inclemencias do tempo. Subsidiariamente, en caso de que non sexa viable a suspensión e modificación do contrato, valorar unha actuación de construción dun espazo coberto en consonancia co entorno, para que as persoas que veñan disfrutando dese lugar, en xeral todos os veciños, o poden facer sempre a pesar das inclemencias do tempo. Tamén instar o equipo de goberno que cando firme convenios con outras administracións, como neste caso, para traer inversións para Monforte, o faga con máis sentido e menos para a gloria do señor alcalde. Moitas gracias. Moitas gracias. Moito lles preocupa a vostedes a miña gloria. De verdad, están preocupadísimos pola gloria. E eu estou preocupado por mellorar Monforte. Non me preocupa a gloria, fíjese vostede. Pero estaba dando unha idea. Nas próximas placas vou poñer gloria.
Claro, é dicir, además, bueno, poñer, suxerida polo Partido Popular. Sí? Gloria, suxerida polo Partido Popular. De verdade. Bueno, gracias, don José Luis. Don Germán, seu turno. Sí, tempo. Experta Monforte cree que esa piscina non é unha necesidade do Concello, pero si vemos que é unha das prioridades. Temos un abastecemento moi mellorable, temos un saneamento moi mellorable, non temos pabellón, necesitamos máis pistas, non temos aulas de atención temprana, temos moitas queixas ca financiación do Madruga, levamos anos pedindo unhas piscinas públicas, non temos ningún canil, as axudas á asociación do comercio son moi mellorables, o comercio languidece, non facemos nada para rehabilitar a nosa muralla, non facemos nada para soterrar o cableado nin retirar os paus do alumeado tanto de Telefónica como... Don Germán, para un segundillo que llevo a parar o tempo, non se preocupe. Leva vostede consumido un minuto e non falou para nada da cuestión. Está moi ben que falemos algo fora da cuestión, pero cíñase ao que propón a moción, porque se non lle podo seguir mantendo a palabra. Cíñase vostede. Continúe. Gracias. Pero o alcalde, escollido democráticamente con maioría absoluta, votaba algo en falta na cidade. E non eran empresas ou traballo ou dinamizar o comercio ou a hostelería. Non era nada deso. Votaba en falta unha fonte de cidade. Pero, bueno, nós de Experta Monforte xa empezamos a mirar para vostedes nove, porque nós entendemos que o mellor no tema da praia pois os poderan coller co paso cambiado. Tamén é certo que os poderan coller co paso cambiado no tema da ponte, que, por certo, nunca un elefante entrou polo cu dunha agulla e vamos a ver como se resolve ese tema. Pero, ora, estamos nunha fonte que é un desenrolo de 777.000 euros, unha fonte de 25 metros de diámetro, máis 5 máis de granito, e que Experta Monforte entende que non é absolutamente necesaria. É certo que se nós gobernáramos, pois non estaríamos falando deso, pero é certo que gobernan vostedes con maioría absoluta, absolutamente democrática, e o poden facer. Isto tamén é certo que non creemos, dende Experta Monforte, que se queda aí. Entendemos que vai haber pois, un desenrolo en todo ese Parque dos Condes, que é unha maneira, despois de que se urbaniza a zona de facer que o botellón se marche do centro de Monforte, que non é unha mala cousa, porque efectivamente vostedes que son moito de recaudar e que dicen, por suposto, como nós, que hai que poñer unhas cámaras porque podemos ter problemas e a xente que incumple, pois o botellón está prohibido. E non será Experta Monforte o que veña aquí a falar de que non está prohibido. Igual que está prohibido que os coches pasen pola rúa onde están os taxis, o botellón está prohibido. O que pasa é que hai que poñerlle o cascabel ao gato. E non queren. É moito mellor poñer unhas cámaras e recaudar 650.000 euros ao ano que botarlle peito e botarse a xente en contra, xente de 16 anos que dentro de 2 vai a votar, e vostedes pois non queren ser os malos da película. E a nós parecenos ben. E o que sí que lles parece normal é facer un desenrolo en esa zona de 677.000 euros. Repito, non é unha necesidade que Experta Monforte entenda ni moito menos, si é certo que ten que ser unha das súas prioridades ou que xa non saben o que van facer cos cartos. Porque xa me contará a min, habendo os problemas que ten, porque efectivamente vostede podelle parecer que isto non ten nada que ver ca moción, pero sí que ten que ver, porque aquí estánse collendo recursos dos monfortinos dos presupostos, son dos presupostos, todos estes cartos salen dos presupostos, son dos presupostos do ano 2025. E despois, sin embargo, vostede ven aquí e entréganos unha documentación e nos lémola e vostede, na homilía que nos mete, pois dice que fan cine que non lle baixou os cartos. Pois, fágaso mirar. Náufragos do Paradiso, 4.000 euros, Fancine de Lemos, 4.000 euros, Asociación de Festival de Carú, 5.000 euros. Se é un erro, mírenlo vostedes. Entón, nós, por suposto, tampouco estamos de acordo con eso que dice, en este caso,
o PP de facer pois, unha pérgola ou algo, porque eu creo que iso é algo que deberíamos mirar, porque tampouco é unha necesidade, porque como está correctamente. Isto é a maior gloria, efectivamente, do noso alcalde, que o que quere é facer unha fonte aí, pois non sei, que teña iluminación, ou eu que sei, pasaría por Madrid e vería e dixo, pois eu quero unha fonte como esta. E despois, esa ridiculez, políticamente falando, por suposto, que, por certo, cando lle digo á señora Prada que é unha mentirosa, é políticamente falando tamén. O sea, eu quero aclararlle os 10, bueno, os 16, que todo o que diga aquí este voceiro Desperta Monforte é políticamente falando. Eu non teño nada contra ningún de vostedes, que non andamos nunca por aí xuntos, entonces non teño nada contra ningún de vostedes, é só políticamente falando. É o que sí, que entendemos que hai unhas prioridades que vostedes non cumplen, e, por exemplo, Desperta Monforte preferiría, pero, bueno, moi de lonxe, homologar as pistas que nin siquiera valerían 677.000 euros, unhas pistas de atletismo que vostede ten a desfachatez de vir aquí, a decir que é carísimo, e a ver se esta ponte é capaz de decir que é barata. Entonces, son as súas prioridades, a xente votoulle a vostedes, nós democráticamente temos que aceptarlo, pero tamén podemos vir aquí e decir que non nos parece normal que vostede gaste nun desenrolo, porque non é só a fonte, pero en todo o desenrolo dunha zona que está máis ou menos ben acondicionada, 677.000 euros, a maior gloria, máis nada. É unha... Bueno, non, digo eu. Gracias. Señor Luaces. Sí, moi boas noites. Bueno, nós dentro do BNG estamos de acordo coa exposición de motivos que presenta o Partido Popular. Compartimos a preocupación polo uso ineficiente dos recursos públicos. Coincidimos que destinar 677.000 euros á construción dunha fonte de 25 metros no Parque dos Condes, pois que é unha decisión totalmente desacertada, desproporcionada e totalmente allea ás necesidades reais da veciñanza. Xa expuxemos a nosa posición e a nosa oposición a esta actuación, tanto polo impacto ambiental innecesario que supón eliminar a vegetación consolidada desas árbores, tamén como o despilfarro económico que implica non dar prioridade a outras cousas moito máis urxentes, como poden ser servizos sociais, saneamento pendientes en parroquias, melloras en instalacións deportivas ou, por exemplo, rehabilitar a muralla, que sí que pode ser unha fonte de dinamización turística e cultural. O Parque dos Condes, e en particular esa zona na que se pretende instalar a fonte, creemos que non precisa ningún arraxo, ni ninguna intervención deste tipo. Actualmente é un espacio que funciona, que utiliza a diario as persoas maiores, familias e incluso os visitantes. E que agora mesmo está a cumprir unha perfecta zona como zona de sombra, como descanso e de como vivo. Alteralo cunha obra megalómana vai en contra de calquera criterio de planificación e urbanización sensata. E a pesar de que estamos de acordo coa exposición de motivos, non compartimos as ocorrencias do Partido Popular na parte propositiva. Porque a sustitución da fonte por un espacio cuberto, improvisado ou sen planificación rigorosa non resolve nada. O que precisamos non son parches nin ideas lanzadas ao aire, senón unha política coherente e unha visión de cidade que fuxa de arranxar o que non está roto. Actualmente o Parque dos Condes creemos que non precisa ninguna mellora a ese nivel. Nada máis, de momento, simplemente decir que a nosa única gloria que nos preocupa é a súa compañeira, que se recupere pronto. Moitas gracias. Pues moitas gracias, así o trasladaremos á compañeira. Señor Torres, toca a vostede. Gracias, señor alcalde. Ben, don José Luis, o que va a este equipo de gobierno es crear unha instalación moderna, eficiente e que me parece que va a ser un orgullo para todos los monfortinos y monfortinas, ya lo verá. Además, es un nuevo elemento de atracción turística, así a grandes rasgos. Le avanzo que la fuente está diseñada para ofrecer espectáculos visuales que permitirán tener tantas fuentes como momentos vivos la ciudad. Es una obra de una gran envergadura. Esta fuente va a conseguir que el Parque de los Condes, en pleno centro de la ciudad, sea un espacio de referencia tanto en el ocio urbano y de revitalización del entorno público. Lo vamos a convertir en un punto emblemático de la ciudad. Ya lo verá. Además, el proyecto incluye una mejora muy importante de la zona verde en este espacio. Y explico esto para que no haya dudas. Ese espacio va a tener sombra más de la que tiene ahora porque se van a poner más árboles de los que hay.
se retirarán 4, en concreto los acebos, y no se perderán porque se trasplantarán a otra ubicación. Por otra parte, se va a instalar el doble de bancos de los que hay ahora, y esto va a permitir que tanto los monfortinos y monfortinas como la gente que nos visite puedan disfrutar de la fuente y de su entorno. Decir también que se equivoca en su moción porque todo lo que estamos haciendo lo hacemos en beneficio de Monforte, monfortinos y monfortinas, jubilados o no jubilados, que es a los que alude. Mire, llevamos haciendo obras y actividades sociales desde que llegamos a este gobierno municipal en 2015. Las mejoras en calles con más de un centenar de actuaciones en este sentido. Mejoras en el saneamiento y en el abastecimiento. Creación de zonas verdes, sendas y pasos peatonales, supresión de pasos a nivel, nuevas instalaciones en espacios deportivos, actividades de ocio para la ciudadanía, etcétera, etcétera, etcétera. Lo digo para los que no se sujetan al punto para decirle que eso de que no se hizo nada, que se junte con sus amigos de un mitin y lo cuente. Pero aquí vamos a intentar sujetarnos a lo que es su propuesta, ¿verdad? En definitiva, todas las actuaciones benefician y beneficiarán a toda la ciudadanía monfortina. Vamos a ir por este camino porque entendemos que va bien, que esto va bien. Además, tiene usted, le voy a decir, por lo que a nosotros también nos cuentan, como ustedes, por los suyos, porque le voy a recordar que cuando gobernaban instalaron 6 fuentes. El Partido Popular, Parque de la Compañía, la que estaba junto al Bar Cristal, enfrente Correos, Plaza España, Florida y Estación. Llegó al BNG y le tiraron 4. Florida, Cristal, Plaza Estación y Correos. Y las que quedaron estaban sin funcionar cuando llegamos y tuvimos que arreglarlas y acentarlas. Por eso no debería extrañar usted, como no les extrañan los suyos, que pusieran 6 fuentes. Pequeñas, pero pequeñas. 6 pequeñas. Nosotros, además de arreglar las que quedaron, tendríamos que hacer una fuente grande. Una fuente grande para una ciudad grande, que sea el orgullo de todos y todos sus habitantes. Una fuente con vocación de monumento, acorde con su entorno. Una fuente circular de 25 metros de diámetro, rodeada por un paseo de 5 metros de ancho, situada entre la Rúa Cardenal y el cuadrado ese que hay ahí, completando así la urbanización de la zona D. Insisto, y lo verán con el tiempo, va a ser el orgullo de muchos miembros de esta ciudad, en definitiva. Y como todo lo que hacemos, lo hacemos en beneficio de monfortinos y monfortinas. Por eso nuestro voto va a ser en contra. Eso es todo. Hemos concluido. Muchas gracias, señor Torres. Segundo turno, José Luis. Moitas gracias. Nós tamén temos claro que o que queremos é que se fan as obras en beneficio do povo de Monforte e dos monfortinos e dos veciños. O que está claro é que, ao mellor, é certo que na época de cando estuvo o señor Tomé, o señor Severino, que se sacaron as fontes todas que había na cidade, que se montaron, que se puxeron cando foi a época de Nazario. E dice vostede moitas veces que sí, que é verdad que non, e creo yo, porque un goberno, coalición, PSOE e BNG, temos un exemplo na Diputación de Lugo e no Ayuntamento de Lugo, así como cando se gobernou aquí, se están postas, temos que sacalas. Si non as temos, deberíamos poñelas, pero non as poñemos. É dicir, son gobernos, ao final, inconformistas, populistas, e igual que agora que dice o señor Luaces, que temos que poñer o da pérgola, que hai que levar un gran proxecto para poñer unha pérgola para que podan disfrutar as persoas maiores no seu momento de delecer, pois é unha proposta máis, que nós, no lugar onde se pretende poñer a fonte, non nos parece o máis axeitado, e non nos parece, por iso, nós non estamos en contra de todas as inversións que están facendo aquí en Monforte. Nós a usted felicitámoslo moitas veces por as inversións que se fan aquí en Monforte, pero neste caso o lugar de ubicación da fonte non nos parece o máis axeitado, a dimensión da fonte tampouco nos parece a máis axeitada, e a menos a inversión que se vai facer en Monforte tampouco nos parece a máis axeitada. Xa que con eses cartos pois se poden facer outros problemas, tamén se poden facer outras inversións, porque non se poden facer uns baños públicos, por exemplo. Agora que temos tanto problema de sequía, se vai facer unha fonte desas dimensións. Vais a reducir o espacio social ás persoas maiores que teñen o seu lugar de lecer. Vais a suprimir moita zona que non temos sombra, que agora mesmo temos sombra, e que noutras zonas como son a zona C ou noutras zonas de Monforte e estamos pedindo que plante árboles e que poña zona verde non se pon. E, bueno, con eses 677.000 euros, pois mire, podía mellorar o centro de día, que está nunha zona onde está a atención
a terceira idade, aumentar a actividade de entretenimento para a terceira idade, xa que temos unhas presupostos sociales tan importantes, incentivar a xuventude originaria de Monforte, nativa de Monforte, que non abandona a nosa cidade, que se marcharon a estudiar fora e que volvan para Monforte para sentar o seu povo que siga medrando Monforte. E ese proxecto de cidade que dice vostede que ten, que yo digo con todos os respetos, gustaríanos presentalo, que non lo presentara aquí algún día, mellorar o saneamento e auga de servicios básicos que nestes momentos os ten deficientes, e senón que lle pregunten aos veciños de Soane, de Fabeiro, que agora con esta fonte van ter sorte, que moitos cando lle falta auga virán con os baldes, collela aí a fonte. É dicir, a nós parecenos ben que faga Non inversións. que diga esas cousas, pero acabouse o tempo. Vale, gracias. Acabouse o tempo. Bueno, ten un turno de peche, Sí. pero non olvide que esa auga do Fabeiro puxo o PP. E puxo a mal. Sí, miren a ver canto se puxeron a auga. Miren ustedes, non é máis que cuestión de mirar. Hai que mirar quen a contratou, quen a executou. E sabe o que fixeron? Que fixeron unha atrapallada, non lle botaron areia por debaixo e agora, contra as pedras do canto rodado, rompe. Claro, esas son esas obras que fixeron ustedes tan boas. No Germán, segundo turno. Sí, afondando no que decía o señor Torres, efectivamente, co señor Nazario había 6 pontes, despois chegaron o señor Severino e o señor Tomé retiraron, despois veu o señor Tomé e retirou as prazas do Cantón de Bailén. Efectivamente, cal é o problema de todo isto, que é todo con cartos públicos? Porque, o millor, vostede gasta 677.000 euros e o seguinte alcalde que veña, que virá tarde ou temprano, porque é imposible que non veña outro alcalde, pois o millor dalle tamén por retirala. Entonces, claro, despois non nos falen a nós da Xenda 2030, por exemplo, por o tema do gasto da auga, ou hoxe que estamos aquí a 23 grados, que parece que estamos incubando. Vamos ter unha fonte e ainda non revisaron o problema que temos ca presión de auga no cimenterio, porque vimos de gastar 200 e pico mil euros, está todo o mundo revolucionado. Nós teremos aí unha pregunta tamén referente a iso, e resulta que non temos presión de auga no cementerio. Non temos presión de auga no cementerio, pero iso non é importante, porque o importante é que vamos a ter unha fonte de cidade. Entonces, nós entendemos que non é o correcto, tamén é certo que entendemos que non é o correcto o que piden dende o PP, porque eu creo que habría que darlle unha pensada a todo iso, e hai outras moitas prioridades que non vou a repetir, pero que saben vostedes perfectamente, porque o malo de todo isto é que vostedes saben que hai outras prioridades, o que pasa é que non as queren facer, polo que sexa. De todas formas, vostedes son os que gobernan e nós, pois, como mínimo, podemos dicilo. Por iso que nos vamos a abster, máis nada. Gracias. Señor Luaces, segundo turno. Sí, nada, nos recalcar que a nos gustanos que se invista e que se cheguen inversións a Monforte, pero queremos que sexa de maneira responsable, de maneira eficiente e que sexan pensadas para mellorar a vida da xente, non para obras de lucimento persoal. Nin para competir por a ver quen chega a idea máis rechamante. Defendemos que os cartos deben redirixirse cara ás necesidades reais e contrastadas. E que o Parque dos Condes actualmente debe preservarse como un espacio verde de calidade, non necesita ninguna intervención, dentro do noso punto de vista. Así que, nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Torres. Pouco me queda por decir. Agradecerle a la moción ese deseo paternalista de traer cartos invertidos con sentidiño, que no tomamos nota. Lo que nos gustaría es que se precisase en qué consiste para saber el alcance que tiene, o lo que entiende usted por sentidiño, que igual no es lo que entendemos nosotros. Porque ahora, si no he entendido mal su exposición, ha hablado de una ubicación diferente. Yo le he contestado porque la moción pide eliminar la construcción de la fuente, suspensión y construcción de un espacio cubierto en el entorno. Entonces, no sé si he acertado con mi exposición, porque si es una ubicación ahora, pues ya, en cualquier caso, como el voto va a ser en contra tanto a la retirada de la fuente como al cambio de ubicación, pues no voy a extenderme más. Eso es todo. Gracias. Moitas gracias, señor Torres. Don José Luis, turno de peche. Moitas gracias. Bueno, a nós o que nos parece que non é un lugar axeitado para colocar a fonte. Non é unha zona verde que disfrutan os veciños de Monforte, sobre todo as persoas de maior idade, que é unha zona que está con vegetación, a inversión que vai facer nesa fonte
vai ser de 677.000 euros, parece nos exagerada. O único, se se quere comparar, como xa temos o Escorial Monfortino, que son os Escolapios, e que tamén queremos facer a Cibeles en Monforte. E, bueno, que nós todas as inversións, todas as infraestructuras, todo o que veña en beneficio dos veciños e das veciñas de Monforte, pois nós estamos de acordo, e vamos a votar sempre a favor, sempre que nós opinamos que sí, lógicamente, vostede dice que as obras do Fabeiro, a auga do Fabeiro foi feita por un alcalde do PP. Mire, foi feita a obra do Fabeiro, foi feito multiusos, foi feito o Colexio Novo, foi feito o Malecón, todo iso foi feito por un alcalde do PP. Sí. Eso foi todo feito por un alcalde do PP chamado señor Nazario. Foi na época do señor Nazario. Foi feito os multiusos, foi feito a Expo que está ali. Entonces, mire, a expolemos. Hasta este concello foi feito por un alcalde do PP. Entonces, voulle dicir con todo o cariño, señor Tomé, usted trae moitas inversións para Monforte e trae unha cantidad de cartos importante para Monforte, pero vostede non deixa de facer reformas e asfalto. Usted vai pasar a historia como o alcalde da reforma do pabillón, da reforma da piscina, agora das pérgolas, da Casa da Cultura, e, lóxicamente, ten que reparar e ten que subsanar todo o que lhe xaron feito os demais alcaldes, lóxicamente. Entonces, pois, nós creemos que esta ubicación e esta fonte non se debería colocar nese lugar. Moitas gracias. Xa, a pesar de que estaba usted inspirado fora do territorio, xa ve que non lle cortei e tuvo uns segundos de gracia. Pero, mire, os argumentos que utilizan vostedes, sinceramente, don José Luis, primeiro, o argumento que teñen vostedes na iniciativa é mínimo. Pero, mire, nunca, e reitero, os números están aí, nunca ningún alcalde a toda agora, e alguén vendrá que gane, porque para iso está, igual que as marcas en atletismo, están para ser melloradas, nunca houve tanta inversión neste concello. Nunca. Recoñecendo o que hayan feito outros. Reconocendo. Nunca. Por lo tanto, non sei se a ustedes a eso lles preocupa, porque parece que lles preocupa que seamos capaces de conseguir inversións para Monforte, a pesar de que algúns non colaboran. A pesar disso, Pero, bueno, non pasa nada. Xa cambiarán os aires. Todo cambia, non? Mire, a xente vai seguir disfrutando do Parque dos Condes. Eu digo máis, vai disfrutar máis. Porque vai ter elementos novos dos que disfrutar que agora non ten. Dice vostede vegetación, árbores. Oye, que vegetación se vai quitar? Que árboles se vai quitar? Sabe vostede? Porque, claro, andar dicindo esas chorradas, pois, francamente, pois, mire, non, porque ali o trociño entre a parte que ten Xabre e a parte que ocupa a fonte que hai do Cardenal, pois xa está. É que non fai falta nin quitar césped. Non sei se 1 metro todo alrededor, pero nada máis. Chegan, hai que coñer 1 metro e ir medir. E saber do que falamos, non? E logo xa dixemos que hai ali 3 árboles que non teñen ningún tipo de sombra, porque algúns xa están medio para secar, que non teñen bancos. Só hai un que si ten bancos, un solo, un liquidámbar, o único. E ademais, se podo dicir que esos árboles son de crecimento rápido, e pondremos outro para sustituir a ese. Non se preocupe. Incluso vai haber algún máis, como ben dice aquí o señor. E bancos para as persoas que van por ali, as familias que vostedes preocupan, como dice o señor Loaces, os turistas, as persoas maiores, van a ter o doble de bancos que hai agora. O doble. Escoítame ben. O doble en sombra. Por lo tanto, van a mellorar. E logo, dice, non hai árboles ali na zona C. Oiga, hai árboles no xardín da compañía. En frente aos Escolapios hai árboles en todo ese jardín. A ver, vamos a ver, é que os jardines non todos teñen que ter unha carballeira. Claro, porque un bosque, ao final non deixa ver o jardín. A ver se nos enteramos. Xa veremos se hai que facer alguna planta ou algo, non sei,
unha camelia, eu que sei. Pero agora me va usted a decir que entre o río que está cheo de árboles e onde van a estar as futuras casas hai que poñer outra carballeira. Hombre, a ver, vamos a ter un poquito de sentidiño, como dicen vostedes. Un poquito de sentidiño. Dice vostede que interrompamos o concurso, pero a menos sabe que eso ten consecuencias legales. Iso ten consecuencias legales. Por tanto, eso que vostedes propoñen, xa antes decía o señor Torres, propoñía vostedes unha cousa ilegal. Propoñía vostedes unha cousa ilegal. Por moito que non lles guste, mire, eu escoitei a vostedes, usted tiene un poquinho, por favor, usted me chamou aquí medieval e dictador. Usted. E, oiga, mire, vou recordar unha cousa. Aquí hubo 3 portavoces voceiras que me chamaban eso todos os plenos, todos, pero non só eso, me chamaban bastantes máis cousas. Mire onde están elas e mire onde estou eu. Usted se vai por ese camiño, pois igual levo o mesmo camiño que elas. Así que eu diríalle que non vaya por aí. Diríalle que non vaya por aí, porque os monfortinos eso non yo compran. Entende? Porque no medieval non había estas cousas, así que non pode ser medieval. E as dictaduras, cando algo se fai democráticamente, en votación democrática, con informes, etc., non é dictador. Non é. Se vamos a eso, non lle quero dicir algunhas cosas que non lle quixen dicir antes. Mire, despois dice, é que tiramos fontes. É mentira. Eu non tirei ninguna fonte, entre outras cousas, porque non tiña a competencia de urbanismo. Non la tiña. E, por tanto, non fun eu quen tirou fontes. En cuestións de medio ambiente, se había algún problema no jardín, pois podía ser cousa miña. Igual, agora dicen alguna cousa dun jardín, pois sí, pois claro, pois terei que asumilo, porque era eu. Pero de urbanismo non. Nin pa ben, nin pa mal. Así que, dicir que fun o que tirei as fontes, eu non tirei nada de ningún alcalde anterior. Nada. Nada. Por tanto, non gastei nada para derribar nada que fixera outro antes. Cousa que non todos fixeron igual, Sabe usted que debaixo do Parque dos Condes, un alcalde que tuveron vostedes aquí, deixou enterrado a cementación do que vai ser o Concello? Os carben vostedes a ver o que hai debaixo. Aí estaba feita a cementación do futuro Concello de Monforte, que moitos ciudadanos non o saben. Pero aí está metida debaixo a cementación dun Concello novo. E vostedes, cando gobernaron, taparon todo con terra e iso está aí debaixo. Iso sí que é desfacer, porque iso son moitos millóns de euros. Os demais, eu non desfixe absolutamente nada. Eso que quede claro. Outra cousa é que vostede dice que desfacer é mellorar unha cousa, como, por exemplo, que está mellor a Praza de Outorgoianos chea de muros, como estaba, ou de granito llana, que se pode andar, pasear, mirar, ou utilizámosla para saltar. A ver, vamos a ello, vamos a mirar eso, non? Don Germán, dice vostede que os cartos son todos dos presupuestos. Mire, informes un poquinho. A inmensa maioría do diñeiro que vai para esta fonte non é do presupuesto do Concello de Monforte. Por tanto, non son cartos nosos, como dice vostede, non, son de outros, pero nosos non. Así que, non sei, a menor parte. Hai que mirar esas cousas. E logo, mire, cando se fai unha inversión deste tipo, pois é unha mellora urbana, non é un gasto. Gastos había outros que, aquí o señor Torres, unha vez por decir que alguén se beneficiaba cobrando 70.000 euros por facer unha pseudo-xestión da Plaza de Abastos, iso sí que é un gasto. E, ademais, chamaban a atención. Por teléfono, eu sabe ben as cousas que dixeron por teléfono. Iso sí que é un gasto. Cando se invirte, non. Non é un gasto. É unha inversión, poderá gustar máis ou gustar menos, pero é unha inversión. Señor Loaces, dice vostede impacto ambiental. Digo, ningún. Porque se o césped prácticamente é o mismo. O único é haber unha reordenación de parterres. Se 3 dos árboles son deles hasta medio seco, pode ser comparable. Outro é un arce e outros son dous como se chaman? Dous cereixos que un deles está en ramas secas, hai que ir a ver. Pois, home, que impacto ambiental hai? Cero. Xa dixen antes, único, un liquidámbar, que sí, que ese sí que dá sombra, e ese fai falta quitalo, pero podrá ser outro liquidámbar que ten crecimiento rápido, e non se preocupe que habrá sombra suficiente para todos eses. Dice, meter máis en servicios sociais? Eu creo que xa metemos moito, só hai que comparar os presupuestos do ano 15 e os de agora. A mellor cousa é comparar os números.
para non engañar a nadie, ¿cuánto había destinado por os gobernos anteriores a servicios sociales? ¿Canto hai agora? Esa é a realidad. Son os números, como alguén dixo antes, os números non se opinan. Son números. E a xente vai estar mellor. Non se nos preocupamos de que esas familias e xubilados e turistas tean mellor que agora. Sin dúda ninguna. Moi forte vai ser máis atractiva. Coa ponte e coa fonte. Xa sei que sona moi parecido. Ponte máis fonte. Pois vai haber as dúas cousas. Non se preocupen. E iso de que os elefantes non pasan polas agullas xa veremos. Igual pasa a agulla polo elefante. Así que non hai ningún problema. Inversións responsables, me dice o señor Luaces. Home, claro, o sea, que as que dice vostede son responsables. E as que dice o equipo de goberno, que é o que ten a responsabilidade de ejecutarles, non son responsables. Pero non se preocupe. Se allí, se pasa a semana que ven, escoítenos, verá como vai haber inversións responsables. Así que, nós temos claro, vamos a seguir mellorando a ciudad urbanísticamente, en servicios, etc. etc. E hai que compaginar unha cousa ca outra. E iso é o que vamos a seguir facendo. Bueno, sometemos a votación esta proposta do Grupo Popular. Votos a favor. 4 votos a favor. Votos en contra. 9 votos en contra. Abstencións. 3 abstencións. Queda rexeitada esta proposta. Pasamos ao punto número 10, que é unha moción do BNG para a creación dun Consello Municipal de Asociacións Veciñais, Culturais e Deportivas. Ditame da Comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta, cun voto a favor do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e 9 abstencións dos concelleiros e concelleiras do Grupo Socialista, do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal Popular e do concelleiro do Grupo Municipal Experta Monforte e do Grupo Mixto e que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñernos a iniciativa ao conxunto do Pleno, ten a palabra o señor Luaces. Sí, as asociacións veciñais, culturais e deportivas desempeñan un papel fundamental na dinamización social, na defensa dos intereses comuns e na promoción da participación cidadá. En Monforte contamos cun tecido asociativo amplo e diverso, con entidades que traballan arreo para dar vida aos barrios, organizar actividades culturais, deportivas e sociais, e manter viva a identidade colectiva da nosa cidade. Porén, na actualidade non existe un espazo estable de coordinación, diálogo e planificación común entre o Concello e estas entidades, nin entre as propias asociacións. Isto provoca duplicidades, solapamentos de actividades e perda de sinerxias que poderían contribuir a un maior aproveitamento dos recursos públicos e o fortalecemento da vida comunitaria. A creación dun Consello Municipal de Asociacións Veciñais, Culturais e Deportivas permitiría establecer unha canle de participación real e estruturada, fomentando a colaboración entre os distintos barrios, a programación coordinada de actividades e o intercambio de experiencias e recursos. Este Consello serviría tamén para implicar o tecido asociativo na planificación das festas, eventos e programas municipais, facendo que a cidadanía sexa parte activa na construción dunha cidade máis viva, participativa e cohesionada. Ademais de todo isto, permitiría avanzar cara unha xestión máis participativa dos espazos públicos, dos locais sociais e das infraestructuras municipais, fortalecendo o sentimento de pertenza e responsabilidade compartida. Por todo o anterior, presentamos os seguintes acordos. A creación do Consello Municipal de Asociacións Veciñais, Culturais e Deportivas de Monforte de Lemos como un órgano consultivo e de participación cidadá no marco do Regulamento da Participación Cidadá. Encargar ao equipo de goberno a elaboración dun regulamento específico que estableza a súa composición, funcionamento e periodicidade das reunións, garantindo a representación equilibrada das distintas asociacións e parroquias. Promover que este Consello se reúna polo menos 2 veces ao ano, especialmente antes da aprobación do calendario anual de actividades culturais, deportivas e festivas, co fin de planificar conxuntamente e evitar solapamentos. Facilitar medios e espacios municipais para o desenvolvemento das reunións e actividades do Consello e fomentar a creación de ferramentas de comunicación compartida entre as asociacións, axenda común, listaxe de contacto, canle informativa. E quinto, dar traslado deste acordo a todas as asociacións veciñais, culturais e deportivas inscritas no Rexistro Municipal de Asociacións, convidándoas a participar activamente na posta en marcha deste novo espazo de colaboración. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, señor Luaces. Don Germán.
Si en Desperta Monforte entendemos e apoiamos a súa petición porque ademais sabemos que non é a primeira vez que se solapan actividades entre asociacións e mesmo entre o Concello e as asociacións e viceversa. Pero tamén sabemos do funcionamento dos consellos municipais tanto de comercio como de sanidade que son cando menos moi mellorables. Entón entendemos o que vostedes pretenden, pero creemos que o recorrido da moción vai ser hasta que se vote. É certo que se podría crear ese Consello de Asociacións Vecinais, é certo que se podía encargar ao equipo de goberno a elaboración dun regulamento, é certo que poderíamos ter dúas reunións, é certo que se lle podía dar traslado, pero vendo, por exemplo, como vemos o grave problema que temos no hospital, co tema dos especialistas, o grave problema que temos no centro de saúde, que volvíamos a ter fai 3 días, pois 3 traballadores de 13, e que a día de hoxe o último Consello Municipal de Saúde que se fixo foi o 25 de febreiro, estamos esperando, teñen moitísimo que facer, xa foron a Uruguai, xa volveron, xa non sei que, xa non sei quanto, e non se fai nada. Entonces eu creo que este Consello Municipal de Saúde, este Consello Municipal de Asociacións Veciñais, pois nace morto. Creemos, porque efectivamente poderíamos falar de facilitar medios para facer todas estas cousas, pero creemos que non. Si é certo que os temos que felicitar públicamente, e así o facemos, porque nós estamos encantados desde Desperta Monforte co tema do que acaban de publicar fai relativamente pouco, que se comprou ese edificio da Plaza de España e que agora, salvo hecatombe, pois entendemos que axudará moito o tema cultural de Monforte. Mais nada. Moitas gracias. Para o Grupo Popular, temos a palabra don Emilio Iván. Boa tarde a todos. Todos os grupos aquí presentes coincidimos que as asociacións veciñais culturais e deportivas son unha peza clave para dinamizar socialmente este Concello. Pero neste grupo, pois, non vemos esa necesidade tan perentoria que plantexan de crear ese Consello de Participación Cidadá. Encima, facendo referencia a esa ordenanza de participación ciudadá que se a consultamos, fala, no seu título terceiro dos Consellos de Participación, fala do Consello de Relacións Veciñais, que, a ver, ao mellor estou equivocado, pero creo que tal Consello está sin desenvolver. Entonces, pois, todo o que se propón desde o Grupo Municipal do BNG aparece recollido nese título terceiro e nese artigo 20 do Consello de Relacións Veciñais. E, polo tanto, pois, bueno, sendo breve, pois, nada, simplemente remitirnos de que recomendaríamos que se executara o que recolle a ordenanza de participación cidadana, máis, por a nosa parte. Moitas gracias, don Iván. Señor Torres. Muchas gracias, alcalde. Bien. Se me permite, yo creo que la moción que presentan plantea una mezcla de diferentes actividades que en realidad no tienen nada que ver unas con otras. Una mistura, si se me permite la expresión, que carece de un hilo conductor, porque los intereses que puede tener una entidad cultural son completamente diferentes a los de una entidad deportiva, y los de una entidad deportiva nada tienen que ver con lo que interesa a una entidad vecinal. De ahí lo dicho. Da la sensación de que si quisiéramos mezclar, en cierta medida confundir un poco todo, para crear una especie de grupo asambleario con una cierta oficialidad, que, como bien dijo el portavoz del Partido Popular, es algo que ya existe. Además, de hace meses, creo recordar que su grupo trajo una moción en este sentido. Y a mí me consta que ustedes son partidarios, por lo menos teóricamente, de las asambleas y la participación asamblearia. Digo teóricamente porque cuando gobiernan, y me remito a la experiencia de este Concello, cuando gobernó su grupo, el cuento cambia. Por poner un ejemplo, en el año 2006 este alcalde, ejerciendo de teniente alcalde, en un gobierno con el Bloque Nacionalista Galego, creó el Consello Municipal de Deportes. Cuando su partido BNG, que ya sé que no eran ustedes, pero era su partido,
consiguió la mayoría absoluta en el mandato siguiente, pasaron de tal forma que el Consejo Municipal de Deportes desapareció. Nosotros somos partidarios, no somos partidarios de imponer, obligar, pero cuando tenemos responsabilidades tampoco omitimos las que previamente imponemos, que es lo que ha sucedido un poco con en este caso suyo, que así lo entendemos. Este equipo de gobierno, con respecto a las entidades de las que usted habla, ha incrementado las ayudas, entidades deportivas, culturales y vecinales. Impulsamos convenios con diferentes entidades, creamos ayudas sociales y esa línea es en la que vamos a continuar. Por lo tanto, no vamos a continuar debatiendo algo que no vamos a... con lo que no estamos conformes. Eso es todo. Nada más. Muchas gracias, señor Herbaces, en un segundo turno. Sí, no, simplemente creemos que isto podría ser positivo, porque aparte falamos con diferentes asociacións veciñais e culturais. Por exemplo, moitas delas decíannos que ao haber relación entre diferentes barrios poderían chegar a recuperarse festas que se están perdendo. Por exemplo, a festa dos Chaos de San Xoán, a festa do Carme na estación. Hai barrios que están interesados en axudar a asociacións veciñais que agora mesmo pois a xente que se encargaba antes, pois ahora non pode facelo, pero poden ter axuda de outras asociacións, de outra xente de Monforte para recuperar esas festas. Outra das cousas que nos decían é o tema do solapamento de festas. Aquí en Monforte hubo un fin de semana no que mesmo día hubo 3 festas veciñais, sabes? No Butelo, na estación, no Val de Lemos houve outra festa. Bueno, pois ese tipo de cousas, facer un calendario e que non ocorran este tipo de solapamentos, por exemplo. Queremos que isto pode ter máis cohesión social, que pode fortalecer o lazo entre barrios e a verdade é que non vemos nada negativo. Isto non lle vai a supoñer, non vai ser un órgano consultivo, non vinculante, non lle vai supoñer máis cartos, entón creemos que pode ser algo positivo. De momento nada máis. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Baces. Don Iván. Perdón, don Germán. Renuncio ao turno. Don Iván. No, simplemente decir, vamos a ver, está perfectamente recollido de como regular todo o que plantexa o Ceiro do BNG e despois unha anotación tamén, xa é complicado moitas veces nunha asociación poñer a todos de acordo con épocas, plazos e historias e para máis poñer a 2 ou 3 asociacións e para máis encima asociacións con diferentes ámbitos ou sectores, poñer de acordo os eventos deportivos cos eventos festivos e cos eventos culturais, pois algún pode coincidir, pero bueno, parece algo complexo. De todas maneiras, me remito ao que recolle a ordenanza de regulación donde sí que nos gustaría que o órgano de goberno impulsara a creación dese Consello de Relacións Veciñais, incluso eses consellos por áreas que se pode plantexar. E nada máis, simplemente manifestarlle que nós nos absteremos, nos parece moi ben o espírito e a filosofía que perseguen para facer un concello evidentemente máis participativo, estamos de acordo, pero bueno, desde o noso grupo nos vamos a abster neste tema porque consideramos que está perfectamente regulado, nada máis. Gracias, don Iván. E ahora, por el Grupo Socialista, señor Torres, segundo turno. Nada, simplemente decir que la ordenanza de participación ciudadana la aprobó el gobierno del BNG, que recordar. Y ahí está, eso, nada más. Yo por mí doy por terminado el argumentario. Gracias, señor Torres. Señor Baces, turno de peche. Sí, se o mellor esa ordenanza funcionase como debería funcionar, non traíamos esta moción. Só pedimos que abrir un espacio de escoita, participación e colaboración. Queremos que crear este Consello non compromete nada o Goberno, non resta competencias, non limita a súa acción política, non lles vai costar cartos, pero creemos que sí que melloraría a calidade democrática e que a nos non nos asusta que se dialogue, que non se pode chegar a acordos, pero que sí que se falen, non nos asusta. Entón, por iso tenemos esta proposta. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Baces.
Vostede, de alguma maneira, nos está pedindo a que dirijamos nós, as asociacións, e non queremos. As asociacións son mellorciñas para dirigirse as solas, porque se aí coincidiron tres en algúns actos, a cal lle dicimos que cambie o acto? A cal delas? En fin, unha sociedade libre e democrática organízase libremente e non hai que dirigila. Así o entendemos nós. En todo caso, sometemos a votación a proposta do BNG, como procede. Así que votos a favor. 3 votos a favor, votos en contra. 9 votos en contra, abstencións. 4 abstencións. Queda rexeitada esta proposta. Pasamos ao punto número 11, que é outra moción do BNG, unha moción para instar a Xunta de Galicia a investigar e actuar ante a situación da residencia de maiores do Amusví de Monforte de Lemos. Dictamen da Comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta, con voto a favor do Concelleiro do Grupo Municipal do BNG e 9 abstencións dos concelleiros e concelleiras do Grupo Socialista, do Concelleiro e da Concellera do Grupo Municipal Popular e do Concelleiro do Grupo Municipal Experta Monforte do Grupo Mixto que somete a decisión plenaria. Por moitas gracias, don Emilio. Ten a palabra. Gracias. Nos últimos meses foron numerosas as denuncias sobre a situación insostible que se está a vivir na residencia de maiores do Amusví de Monforte de Lemos. Traballadoras, familiares e mesmo persoas usuarias alertan a falta de personal suficiente, da sobrecarga de traballo e das deficiencias das condicións higiénico-sanitarias do centro, con cheiros incluso insoportables e persoas maiores amolladas en espazos comuns. Segundo trasladaron as propias traballadoras, a situación chegou a tal punto que se están servindo menos precarios, menos de 5 euros en cálculos e incompatibles coa alimentación axeitada para persoas de idade avanzada. E hai unha falta evidente de persoal para garantir unha atención digna e segura ás persoas residentes. Compre lembrar que, aínda que a residencia está gestionada por unha empresa privada, a Xunta de Galicia é a administración competente en materia de servicios sociais e ten a obriga legal e moral de garantir a calidade asistencial, o respeto polos dereitos das persoas usuarias e unhas condicións laborais xustas para o persoal. Non é aceitável que a atención ás persoas maiores queden máis de empresas que priorizan o beneficio económico fronte á dignidade e benestar das persoas usuarias, mentre a Xunta de Galicia se limita a mirar para outro lado. O BNG considera imprescindible que abra de inmediato unha investigación para avaliar o cumprimento das condicións de atención e se é personal da residencia do Amusví de Monforte e que se adoten as medidas concretas para corrixir as deficiencias detectadas e garantir unhas condicións dignas tanto para os residentes como para o persoal traballador. Por todo o exposto, este Grupo Municipal do BNG de Monforte propón ao Pleno a incorporación dos seguintes acordos: instar a Xunta de Galicia a realizar de inmediato unha inspección exhaustiva da residencia de maiores do Amusví de Monforte de Lemos para avaliar o cumprimento dos estándares de calidade e higiene e atención ás persoas usuarias; demandar á Consellería de Política Social que adote as medidas necesarias para corrixir as deficiencias detectadas garantindo unhas condicións dignas para as persoas residentes e unhas ratios de persoal suficiente. Punto 3, reclamar a Xunta de Galicia que asuma a súa responsabilidade de supervisión sobre os centros privados concertados e reviso contratos e convenios coa empresa do Amusví, velando por o cumprimento estrito das obrigas legais e sociais. E punto 4, solicitar ao Concello de Monforte de Lemos que, a través das súas servicios sociais, dentro das posibilidades, elabore un informe propio sobre a situación da residencia, avaliando as condicións asistenciais e higiene persoal, e traslade dito informe á Consellería de Política Social e Igualdade, instando unha resposta inmediata. Punto 5, dar traslado a esta acordo á Consellería de Política Social e Igualdade, ao Parlamento de Galicia, a Dirección de Residencia do Amusví de Monforte e as organizacións sindicais e familiares con representación no centro. O que se pretende é que, despois de diversas informacións, tamén saídas na prensa e demais, pois nosotros non estamos, que quede claro, e vou deixar aquí clariño, por se alguén ten a osadía de facer un corte. Nosotros non estamos en contra para nada, nin lle votamos a culpa do que está pasando aos traballadores da residencia. Quede claro. Aviso a navegantes, como dicen por aí. Pero sí o servicio que se está dando. Non é doxe. Xa levamos moito tempo recibindo queixas. Xente que lle escribe ao grupo parlamentar, familiares de usuarios que lle escribe ao grupo parlamentar do BNG. Xentes, usuarios de outras residencias desta mesma empresa. Non é nada novo. E non quero aquí lembrar episodios que vimos fai pouco ou que se viviu en Galicia fai pouco en outras residencias. E se todo está tan ben e todo está maravilloso, pois non debe ter ninguén medo ou ningún reparo
en que se faga unha investigación ou que a Xunta de Galicia faga a súa labor. Porque que xa de sorpresa, que non avisen 15 días antes vamos ir, que non lle pase como o Coidado cando o Coidado era un galo que lle preguntou ao raposo como te chamas, Coidado, pois que non lle pase o mesmo, non? Coidado que ibo, pois isto é o mismo. E, por tanto, creemos que se debe facer esa revisión e o que se pide tamén no punto 4 que o Concello, dentro das súas competencias, se é posible, pois que tamén tome carta no asunto. Porque o que se vive ali dentro, e isto non o invento eu, a min trasladan usuarios, a nós, trasladan usuarios, trasladan os traballadores, incluso personal sanitario. Porque senón para que aquí víamos nos aquí. E como nosotros non podemos entrar dentro e ver o que están pasando e tampouco entendemos, pois que mellor que facer unha investigación. Igual que se investiguen as ratios, porque as ratios de personal nunha residencia vai en función dos usuarios que haxa e que as súas dependencias. Incluso nos dixeron fai pouco, chegaron a falar de que estaban, que até agora na residencia do Morín, eu descoñecía ese dato, pero que estaban entrando persoas que veñen de centros psiquiátricos e demais, ao parecer. Por lo tanto, o que tenemos aquí é moi fácil, que se faga unha investigación e que a Xunta non mire para outro lado, como fixo con outras residencias, que acabaron como acabaron. E se estamos a tempo de melloralo, pero repito, en ningún momento estamos en contra do que fan os traballadores, porque bastante fan os traballadores, porque despois na seguinte intervención daremos unhos datos que non son meus, senón que son da propia empresa, que falou de voluntariamente firmaran un documento, en fin, habría que debatilo, pero sacou en prensa o número de traballadores que hai, e na seguinte intervención pois o explicaremos, e a ver se alguén dos que estamos aquí, e dos que non están, nos están escoitando, pois son capaces de facer con ese personal o traballo que se ten que dar para 180 usuarios, e que estén unhas condicións dignas, que non sean mercancía. Gracias, don Emilio. Don Germán. Sí, efectivamente, desde Despertamos Forte entendemos que este tema das residencias de maiores pois habría que darlle a prioridade, unha prioridade absoluta, porque como mínimo, efectivamente, a administración competente, tendo claro que é a Xunta de Galicia, porque efectivamente, ainda que sexa privada, a administración competente son eles, hai que garantir a calidade asistencial. Pero tamén é certo que con esta intervención súa, señor Emilio, estará comigo que o mellor o que hai que facer tamén é ir á Guardia Civil ou algo máis serio, porque se están pasando todas estas cousas, eu teño a miña mãe nunha residencia, se me pasara a mitad do que está dicindo vostede, xa estou na Guardia Civil ou donde corresponda. Entonces, si é certo que, por suposto, que nós non duvidamos da palabra da xente que lle está dicindo todas estas cousas, pero é tan absolutamente grave que eu entendo que isto o mellor xa é de ir directamente á Guardia Civil. E despois, vostedes, que teñen xente na Diputación, que teñen xente no Parlamento, pois o mellor o que teñen que facer é tomalo dunha maneira, romper cachos, porque, claro, isto que están dicindo vostedes é moi, moi serio, porque, efectivamente, tanto do ratio como da alimentación, que falaron vostedes, e de moitísimas cousas. Por suposto, a nós tennos no seu barco e nós vamos apoiar todo o que sexa. Pero, claro, efectivamente, isto, xa non vou falar do de que voluntariamente firmaron unha carta aos traballadores, porque vostede sabe que aquí tamén se firmou voluntariamente unha carta, e vostede sabe que non foi voluntaria nin nada. Entonces, todas esas cousas sabemos todos como se fai. Entonces, se isto é así, claro, eu tamén o que lle pediría é que, efectivamente, estamos absolutamente de acordo, efectivamente, vamos a escoitar o que ten que decir este equipo de goberno, porque se ten algo que decir, tanto que me dice a min a señora Prada, que eu non a vou a meter no xulgado, non lle quepa nin a menor dúda. Home, de todas formas, se dentro do GAU me dicen que vayamos a Fiscalía ou vayamos a OCU, a UCO, o que faga falta, pois non lle quepa dúda que a donde faga falta. A nós sí que nos dá o mismo, porque nós sí que non temos nada nin que gañar nin que perder. E vostedes, se teñen todo legal, tampouco deberían ter ningún problema. Igual digo que esta residencia, se ten todo legal, non creo que teña ningún problema. Entonces, vamos a esperar, efectivamente, tanto a intervención, en este caso do PP, a intervención súa, pero, bueno, eu entendo que se é tan absolutamente serio, pois é unha cousa que, por
é o que nos vai a tocar a nós dentro de non moito tempo. Entonces eu creo que hai que velarse. Entonces, isto é o suficientemente grave como para que, ao mellor, antes de tela traída aquí, e se isto vende fai moitos meses, pois non sei a que estamos esperando. Pues moitas gracias. Doña Cati. Moitas gracias. Señor Emilio, nós non llevamos a facer ningún corte, non sei se refería a nós. Non temos intención de facerlle ningún corte. O mellor o alcalde sí, pero o alcalde é o rival a batir. Vostede de momento non. Entonces non é o nos interese, menos neste asunto. Mire, nos consideramos que sí que é necesario denunciar calquera situación ou deficiencias na xestión que fai unha administración. Nos tamén estamos aquí na oposición e intentámoslo facer con sentidiño, como dixemos hoxe en repetidas ocasións ao longo do debate. Pero, mire, eu, que ademais, pois estou no Parlamento de Galicia desde fai 2 anos, máis ou menos, sei que a señora Ana Pontón, máis ben a UPG, deu a orden de que se este buscando máis mínimo detalle en eidos de educación, sanidade e política social para montar o lío, para ir á calle, para tal e que cual. Sí, señor Emilio, é así. E moitas veces esta labor que é necesaria, a labor de fiscalización, túrbase pois porque se fan determinadas afirmacións que ao final se desvirtúa o mensaxe. E creo que patinaron aquí, neste momento. Sí, porque independentemente de que haxa que defender os dereitos dos traballadores, que creo que igual é o que vostedes realmente querían facer, patinaron un pouco coas cousas que dicen, a verdad, desde o noso punto de vista. Mire, eu critiquei xa no momento esa manía de estar a diario nas redes e o seu compañeiro tamén criticou que eu criticara eso. Pero creo que cando se está todo o tempo nas rúas protestando, ao final a xente deixa de creerlles e poden correr ese perigo, que para nos moi ben. Pero recórdolles que a señora Ana Pontón conseguiu un excepcional resultado nas eleccións autonómicas por ser moderada, cousa que agora non están facendo. Pero este debate non nos importa aquí no Concello de Monforte, nos importa unha residencia que sí que está no Concello de Monforte, por eso estamos debatindo dela. Mire, nós sempre votamos aquelas iniciativas que son positivas para Monforte. Instamos a Xunta sen ningún problema. Fixemos aquí no último pleno instar a Xunta que rematara a autovía ata Monforte. Cando trouxeron aquí algunha iniciativa de pedir máis facultativos para o hospital, votamos a favor. Cando pideron comprar un mamógrafo novo, o votamos a favor. Pero non compartíamos que dixeran que as probas estaban mal feitas e crearan alarma social. Pois isto é un pouco parecido. Porque non todo vale en política. Non todo vale en política. E nós non podemos ser cómplices dunhas manifestacións tan graves. Vostede agora, claro, se deron conta. E agora ven aquí e dice: non, nós non queremos ir en contra dos traballadores. Home, é que con semellante exposición de motivos e con semellante exposición que fixo tamén o deputado no Parlamento de Galicia, están acusando os traballadores sin querelo. Cando realmente entendo o fondo da moción, que queren defender os traballadores, polo que sexa. Pero, cando dicen cousas como deficiencias higiénico-sanitarias do centro con cheiros insoportables e persoas maiores amoreadas en espazos comuns. Home, eu non son experta en dereito penal, non é a miña especialidade, pero isto pode ser constitutivo de delito. Non sei se me entende, eu non podo ser cómplice desto. Non podo. Ou decir, por exemplo, según trasladaron as propias traballadoras, se están servindo menús precarios e incompatibles coa alimentación axitada para as persoas de idade avanzada. Están facendo unha acusación tamén dunha negligencia. Logo falan con elas e dicen que, bueno, que exactamente non é así. Entonces, a ver, entende? Mire, a nós, antes de que vostedes sacaran este tema, a nós, os membros do Grupo Popular, eu polo menos, non recibín queixa de ninguén. É certo que unha vez que vostedes sacaron ese tema, falamos con algúns persoas que traballaron ali ou que traballan e o que nos manifiestan, nos obriga tamén a trasladar para que se vexa se realmente o persoal está en boas condicións ou non. Pero o que sí nos dicen é que os usuarios están ben, e iso é importante. Porque, claro, vostedes abren aquí un melón de que os usuarios están mal. E como ben dixo o voceiro Desperta, home, cando hai unha cousa así, o mellor non é ir ao Parlamento de Galicia, que tamén é necesario ir aos foros políticos. O mellor tamén é ir, como, non sei se a Guardia Civil, pero si tomar unhas reclamacións, porque, desde logo, eu teño un familiar nunha residencia que está moreado con outros familiares cheirando mal, e vou tamén ao juzgado, me entende? Entón, por eso non podemos ser partícipes de todo o que vostedes dicen. Teño que decirlle que así como que falamos con empregados
usuarios ou familiares de usuarios a nós non nos trasladaron nada. Non significa que non exista, pero a nós non nos trasladaron nada. Motivo polo cal, pois, que quere que lle diga? Non podemos ser cómplices desto. Tamén falaban de sarna, do brote de sarna. Polo visto, eu por suposto me interesei, efectivamente, cando esta persona chega ao hospital hai unha sospeita de que é sarna e resultou que non era, que nin siquiera era sarna ao final. Entonces, claro, falaron de que había sarna. E dígolle máis. Sarna é fácil que surxa moitas veces, por desgracia, non só nesta residencia, moitos máis centros. Pero vostedes só falan desta residencia, porque é da Xunta. Que iso tamén ten narices. Por a miña parte, de momento, nesta, como teño outro turno, xa seguiré falando. Moitas gracias. Muchas gracias, doña Cati. Señor Torres. Muchas gracias, señor alcalde. Doña Cati, ve que pronto lo de fundamentar para buscar argumentos para votar en contra que me dijo a mí se lo está aplicando a usted, pero bien, servido. Me recuerda cuando defendía usted aquí la sanidad, la gestión de la sanidad pública. Pero bueno, vamos a lo que es el tema, pero no quería pasar sin recordarlo. En honor a la verdad, don Emilio, lo que dice usted en su moción, este concello tuvo conocimiento, lo creo no a través de la prensa. No de la dirección del centro, ni de los trabajadores, ni de los usuarios. Nadie nos comunicó al concello nada de lo que relata en la exposición de motivos. Dicho lo cual, y como no puede ser de otra manera, nosotros vamos a apoyar su moción. Consideramos que tiene una entidad más que suficiente, sea quien sea el responsable, porque somos conocedores de que esta residencia, desde su puesta en funcionamiento, ha vivido varios conflictos relacionados con lo que usted relata. Eso sí lo sabemos. Es cierto que la concejala de Servicios Sociales acude todos los años en Reyes Magos a visitar el centro, pero nunca se le trasladó ni por parte de usuarios, empresas o trabajadores ninguna incidencia. Desde los servicios sociales tampoco se nos ha trasladado por parte de la coordinación ningún malestar de los usuarios. La única relación que los servicios sociales de este concello mantienen con responsables de la residencia Domus Vi es cuando solicitan algún tipo de ayuda. Hay usuarios que ingresan a esta residencia y se empadronan en el concello de Monforte que requieren algún tipo de ayuda que sea atendida y cubierta por el concello, previa solicitud y justificación, evidentemente, con la debida coordinación entre nuestros servicios sociales y la dirección de la residencia. Ayuda demandada que preste este concello, por lo general, la referente a sufragación de gastos de sepelios que corresponden a usuarios de dichas residencias sin recursos. Consideramos, además, que las personas tienen que ser tratadas con dignidad. Y no debemos olvidar que estamos hablando de gente que paga mensualmente una honrosa y suficientemente elevada cantidad de dinero como para tener no solo un trato digno, sino además de calidad. Consideramos también que los trabajadores deben tener unas condiciones dignas y unos salarios acordes al trabajo que desempeñan, que es muy, muy importante y muy sacrificado. Y lo que no pueden ni la dirección ni los dueños de la empresa es hacer un negocio restringiendo los derechos tanto de los usuarios como del personal laboral, que parece que es lo que acaba ocurriendo siempre con este modelo que tanto le gusta al Partido Popular. Lo que sí queremos es que conste en acta nuestra oposición al punto 4 de los acuerdos, por el siguiente motivo que voy a explicar. El servicio que se presta a la residencia de Domus Vi, al igual que en otras residencias, es un servicio social especializado y, por tanto, que tiene las competencias de supervisión, inspección, redacción de informes de la Xunta de Galicia, única y exclusivamente. Los servicios sociales del concello no pueden actuar, intervenir ni hacer informe alguno sobre una entidad privada. Reitero, es un servicio social especializado que es la Xunta competente y no el concello. Porque el siguiente informe al que se refiere en ese punto 4 que pide que elaboren nuestros servicios sociales no puede llevarse a cabo, porque cae manifiestamente fuera de la posibilidad de ejercerlo de sus competencias. Añadiendo que, por otra parte, nuestros servicios sociales en estos momentos no hay conocimiento alguno de las incidencias relatadas en su moción que pudieran auspiciar ese punto, es decir, la toma en consideración de ese punto. Dejando claro todo esto, y ante la posible gravedad de los hechos que se denuncian, vamos a apoyar su moción. Eso es todo. Muchas gracias, señor Torres. Don Emilio, segundo turno. Grazas. É unha mágoa non ser o periodista para facer o mesmo que fixeron na sala tribunal, na sala segunda do tribunal, para acollerse ao dereito de como se dice, hipocrético, como queren chamarlle, de profesor, e non desvelar as fontes. Pero hai que ter, de verdad, vostedes onde están? Onde están vostedes? Está un pleno dun concello, está un órgano político, e nosotros facemos a denuncia política.
A denuncias no xudado xa sai. Xa sai. Hasta 2021 había hasta máis de 10 denuncias neste centro. Que non é doxe. Que non é doxe. E depois veñen ustedes cos traballadores. Vostedes enseguida, isto fai dano, fai pupita. Venme aquí ca Pontón, ca o Pegá, co Prestoceno, pero vostedes que me están contando? Vostedes estuveron na residencia? Viron o que había? Non, eu tampouco. Pois o que se faga é que o órgano competente que o faga. A min contan os traballadores, contan os usuarios, contan os profesionales médicos. Estános isto, pensa que vostede que traemos aquí algo tan serio como a vida dos nosos maiores e a residencia que están. Pero voulle dicir máis. Bueno, despois vostede da Sarna. Vostede aquí en Sarna. E que tratan ustedes? O que leen na prensa? O que dixeron non sei quen en Santiago? E aquí trae iso, bótase, esta é unha expresión de motivos. Esta é a expresión de motivos. E o que se vai a votar. E non veñan vostedes, é que dijeron, dixeron que, eu digo que me contan. E se me queren enxudiciar a alguén, pois que me chamen a xudicado. E demostro, e teremos que buscar testemunhas, e demais. Poden vostedes justificar ao revés? Non. Cal é o problema porque vayan facer que a Xunta faga unha inspección? Teñen medo de que? É que é así. Pero claro, vostedes copiaron enseguida a táctica da empresa porque poucas veces se viu en moitas cousas a inquina da empresa contra o grupo do BNG. Saltou xa enseguida. Hombre, que casualidade. Pero claro, a propia empresa, xa que atendemos á prensa, como dixe vostede, a empresa dixo que había 14 traballadores pola mañá, 10 pola tarde e 3 pola noite. E dice, alguén se pode preguntar que 10 personas para asear, para cuidar preparar os enfermos, dar o almorzo, para 180 usuarios, 14 personas abondan. Abondan 14 personas, que cando acaban o último xa hai que darlle sentar ao seguinte. Ou ter unha persona, e vou falar en plata, cagada toda a mañá porque a xente non dá tempo a limpiar. Porque, claro, hai que fazer o traballo. Así teñen xente de baixa, con problemas psicolóxicos, físicos e demais, porque non se pode facer o traballo que está facendo. E despois, que me queda un todo de intervención, voulle facer uns números no que é o personal. E despois, o que nos este vendo, escoitando, valoren. Pero nós vamos votar o que trae esta iniciativa, podemos quitar o punto 4 sin problema ningún, que é o que se trae o da prensa e o que se dice preadiante, cada un ten conta, porque tamén o que dicen vostedes na prensa non ven aquí a casa. Gracias. Don Germán. Sí, nos reiteramos que efectivamente creo que o primeiro punto de instar a Xunta de Galicia a realizar de inmediato unha inspección exhaustiva debería ser de obligado cumprimento. Eu non sei, señora Cati, se iso non o entende ou non, porque efectivamente poden votar que non, pero entenderán que o lóxico sería que a Xunta de Galicia pois que se faga cargo, porque administrativamente é a competente. Nós vamos a apoialo, por suposto, e tamén dicirlle ao señor Emilio que se isto que está facendo a Xunta de Galicia cada un os vi non é bon, non o trasladen vostedes ás residencias de maiores da Deputación. Mais nada. Gracias. Doña Cati. Sí, moitas gracias. Mire, señor Emilio, fixeron mal desde o principio, porque se o que querían era apoiar a estabilidade laboral ou as melloras das condicións laborais das persoas, poderían facelo de outra forma. Dixenlle na primeira exposición, nós, ata que explotou este tema, non recibimos queixas nunca dos empregados ni dos usuarios. E noutras cousas que ten que ver a Xunta de Galicia, sí, si la recibimos, por exemplo, con cousas do hospital, a veces a xente nos chama e nos dice, ou nos comenta, ou co centro de saúde, que a veces están de baixa a mitad dos médicos, e temos que escoitar a xente protestando porque non se cubren esas baixas. Claro que recibimos moitas veces queixas, pero desto en concreto non. O mellor é que non coñecemos a xente ou que a xente non se atreve. Tamén aproveito os micrófonos do pleno e se nos ven, para que nos estamos abertos tamén para escoitar a esa xente, a esos empregados de DomusVi e a esos usuarios a que falen con nós. Pero repito, nadie o vai judicializar, señor Emilio, ninguén, ni a vostede, ni ninguén do seu partido. Pero sí que é certo que hai determinadas condutas que vostedes denuncian que si realmente son así, entendo que a quen lle compete terá que entrar. Mire, a Xunta recentemente pechou a vivenda comunitaria de Amoeiro e o centro de San Gabriel en Xinzo de Lima. É dicir, cando se detectan deficiencias graves e malestar dos usuarios, se pechan as instalacións sen ningún problema.
A Xunta de Galicia fixe unha inspección en setembro, polo que nos trasladan a nós, o grupo municipal, fixeron unha inspección en setembro nesta residencia e non atoparon todas as anomalías que vostedes dicen. Por ese motivo non pechan a residencia ou non entran máis a fondo. Por ese motivo, nós, ante semellantes afirmacións e porque non recibimos tampouco nós, como membros dun grupo político, esas queixas directas, non podemos ser partícipes desto. O propio señor Torres, da súa exposición, home, ten que votar a favor, claro que sí, o que vaya en contra da Xunta hai que votarlo a favor, pero tamén recoñeceu que eles tampouco recibiron esas queixas directas. Entonces, tamén, aunque nos votemos en contra desto, tamén nos parece un tema serio. E nos parece que se realmente se producen negligencias dese tipo, nos tamén animamos a xente a que faga esas queixas non só nos foros políticos, que é necesario, senón onde teñe que facelas. Inspeccións de traballo, inspeccións de todo tipo, de decir, hai moitas canles para poder facer investigacións e queixas que poidan dar conclusións positivas para todos. Aparte de os debates que podemos facer aquí nos diferentes foros políticos que existen. Eu creo que xa expuxen toda a nosa idea. Estamos a favor de que se entre, de que se investigue e que o teña que facer. Nós non entramos na residencia, vostede tampouco. Pero, sí, a proposta de acordo está moi ben, pero vostedes levan moito tempo dicindo que se están cometendo unha serie de cousas moi graves, e aí non podemos entrar. Moitas gracias. Gracias, doña Cati. Señor Torres. Nada máis por mi parte, gracias. Moitas gracias. Turno de peche, don Emilio. Ben, asistimos a un exercicio de funambulismo importante. Miren, vou ler un dos moitos mensaxes. Non vou dar nombre, evidentemente, en intentar que non se descubra quen é a persona, porque a xente esa outra das cousas, as posibles amenazas que teñan e represalias, cada un na súa casa sabe o que pasa. Horrible, son traballadora dali e dá vergoña dicir que traballo ali e teñen-nos esclavizadas. Moitas baixas sen cubrir 2 personas de noite para 180 personas. E eso de 3 enfermeras mentira. Son auxiliares de enfermera. E fan de enfermeras en selo. Porque levo ali X anos e todos os enfermeros que había acabaron marchando por explotalos e pagar os mínimos, falta de persoal, tivemos conxuntivite, sarna, piollos, de todo tivemos. Unha pena que os nosos maiores ten así preocupados. Este é un dos tantos. Eu teño que confiarme desta persona que mo chama. A mí non me dice que eu teño moitas máis cosas que facer na miña vida, política e personal, como para andar justificándose. Pero cando ven unha persona e ven outra, e resulta que veñen os usuarios que se denuncian, e veñen profesionais da sanidade que tamén ven o mismo, pois igual hai que mirar o que está pasando. E dice que estamos a favor de que, dice vostede, dona Cati, que estamos a favor de que se investigue, ou que se vai a fazer unha expedición. Pois é o que se pide aquí. Hai que se pide outra cousa. É que se dote a xente de personal. Sabe vostede cantos traballadores está dotada ou está pensada a residencia do Morín? Para máis de 120 traballadores. Aproximadamente, según os ratios que teña. Sabe cantos ten hoxe? Non chega a 70. Sabe cantos son 40 traballadores co seu sueldo e a súa saúde social? Digo yo fácilmente, 40 por 2.500, 1.200.000 euros. Iso é o que pasa. 1.200.000 euros que se meten na buchaca a empresa que aforra porque que non paga os nosos maiores. Xa non vou falar aquí do sistema, como falou vostede da Moeiro, o sistema da Xunta, eso xa non vou entrar aí porque é outro debate. Aquí estamos debatindo sobre un problema que hai nunha residencia, que os sindicatos e os traballadores non lo dicen. Que pasa? Que vostede colleulle a bulla de marear a empresa e botalle os traballadores encima ao BNG. Como somos a pata coxa, botalle os traballadores encima. Non, nós non estamos en contra dos traballadores, ao contrario, estamos defendendo. Gracias, don Emilio. Perdón. Nada, non se preocupe. Retiramos o punto número 4, ok? Vale, señor secretario, retiramos o punto 4. E votamos así o número 4. Moi ben. Dúas cuestións moi breves. Inspeccionar é bon. Se non hai nada que esconder, pois estupendo. Ese é algo que corrixir, hai que corrixilo. Non pode ser que os pacientes ou persoas que estén ingresadas nunha residencia o estén pasando, se é verdade o que dicen, dese xeito. Non é posible continuar nunha situación así, se iso é verdade. E tamén debo dicir unha cousa, a Xunta non trata a todos por igual e son eu consciente en primeira persoa. As residencias da Diputación de Lugo inspeccionanse todos os meses e exigen os ratios que están en el decretito.
Por certo, cambiaron o decreto fai pouco por culpa da Diputación de Lugo, non é un momento ahora para explicarlle por qué. Pero as privadas non se inspeccionan igual. Ni se siguen os ratios, nin na periodicidade. E iso doi fe. Iso é así. Por lo tanto, iso é verdade. E logo, para rematar, un pouco máis do tono de humor, don Emilio, usted tamén fai algún corte. Doña Cati tamén fai algúns cortes e larga o que non sabe que perfectamente non é verdade o que está dicindo, pero larga. Pero o mellor de todos foi o que fixo outro día o José Luis. Ese ganoulles a todos. E no Parque dos Condes fixo un vídeo ponse a dicir, mira, toda esta xente que está aquí detrás vai ser perjudicada. Quen estaba xente detrás? O grupo do PP. Ese sí que é un vídeo. Sí, señor. Bueno, sometemos a votación a proposta do BNG. Votos a favor. 12 votos a favor, votos en contra. 4 votos en contra. Queda aprobada a proposta do BNG sobre a residencia do Morín. Pasamos ao punto número 12, que é unha moción de experta sobre a reducción do tipo impositivo do IBI. Está ben da comisión, por favor. O ditame é favorable a proposta, cun voto a favor do concelleiro do Grupo Municipal de Experta un forte grupo mixto e 9 abstencións dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal Popular e do concelleiro do Grupo Municipal do BNG que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñer a iniciativa, ten a palabra don Germán. Sí, temos un dos coeficientes impositivos para o IBI máis altos da provincia de Lugo, 0,605% para os bens inmuebles e 0,38% para os bens inmuebles rústicos. Deixando claro que este equipo de goberno nada tivo que ver coa subida do mesmo, que recordamos estaba no 0,42 no 2011, no 0,45 no 2012, si temos claro da súa total negativa a baixalo. Entendemos que os servizos á cidadanía sufragan cos nosos impostos e non seremos nosos que neguemos tal obviedade, pero tamén é certo que dita rebaixa conlevaría unha forra para moitas familias monfortinas. Son moitos os cartos invertidos durante os últimos 10 anos que nos levan gobernando e moitas actuacións no noso concello, moitas actuacións absolutamente necesarias que xa recoñecemos en multitud de ocasións públicamente, moitas actuacións necesarias que vostedes non acometen, que nós imos seguir insistindo na súa execución e moitas actuacións absolutamente innecesarias para este partido político que propón revisar este coeficiente do IBE. Sempre se queixan, con táctica política, que temos que concretar que actuacións deixaríamos de executar debido á falta desos ingresos pola rebaixa do coeficiente do IBE. Entre as actuacións que entendemos necesarias están o arranxo das estradas, o cambio a LED da iluminación pública, o arranxo dos parques infantiles, o arranxo do pabellón, do campo do fútbol, ou mesmo os parques infantiles, o cemiterio, ou os arranxos no polígono industrial. Entre as actuacións necesarias e que vostedes non acometeron está o abastecemento de auga, o saneamento insuficiente que provocan verquidos ao río. Entre as actuacións absolutamente innecesarias estarían os cartos que queren invertir nunha macro praia a todas luces innecesaria, unha ponte que estragaría o Malecón e Santa Clara, a zona D ou este último proxecto da Megafonte. Por todo anteriormente exposto, instamos o equipo de goberno do Concello de Monforte a revisar a baixa o coeficiente do IBE. Bueno, pues para reiterarnos que nos ven o pelo todo este tema ca moción do PP. Efectivamente, nós unha das cousas que non faríamos pois serían esos cartos que se van a invertir en esa megafonte que entendemos absolutamente innecesaria. Moitas veces nos falan vostedes aquí de que actuacións non faríamos. Bueno, pois nós xa me parece que queda suficientemente claro e algunhas veces dícenos se baixaríamos a axuda a domicilio ou o SAF, nós xa decimos que non. Si gastaríamos menos en persoas vulnerables, nós decimos que non. Si esas axudas a eficiencia enerxética ou alimentos ou a lugares, si as baixaríamos, nós tamén decimos que non. As asociacións deportivas coas subvencións, nós tamén decimos que non. É certo que todo isto é moi revisable, como xa falamos antes. O servicio público gratuito de transporte, pois nós estamos máis a favor dun bus urbano que doutro, pero, bueno, agora temos dous, esperamos que salgan correctamente. Tampouco mudaríamos o servizo de limpeza, pero é certo que con como decía a señora Prada, temos un
non temos casi préstamos, non temos casi que pagar, estamos en deuda casi cero, temos remanente, entonces sí que poderíamos ver a posibilidade de baixar o IBI. É certo que falábamos que se se baixa o IBI nun 0,05%, bueno, pois a recaudación baixaría uns 300.000 euros. Pois, ainda lle daba para unha fonte de 12,5 metros. Por exemplo, este ano. Baixaríase e vostede podería facer igual unha fonte, pero de 12,5 metros. E de 2,5 metros, que xa non é pouco, que xa sería unha fonte en condicións. Non sería unha fonte de cidade, pero sería unha fonte. A nós chegaríanos. Entonces, todas estas cousas que dicen ou que ahora nos teñamos que ir de aquí con que o de Fancine non é verdad ou que Experta Monforte o que quere que vostedes non teñan cartos, non é certo. Experta Monforte o que quere que se arcade menos porque nunha recadación de uns 300.000 euros menos pois quedarían uns 12 euros, unha familia como a miña pois quedarían 73 euros. Que o mellor a vostede gañando 80.000 euros, 15.000 no Concello, e tendo chofer, non sabendo canto costa a gasolina, non sabendo canto costan as rodas dos coches, non tendo problemas por ir ao taller, etc., pois a vostede, o mellor non lle supón moito. Pero a calquer familia dos monfortinos, pois sí que lle pode supoñer. Entón, como non estamos todos igual, sí que é certo que é relativamente pouco, que dicía vostede, uns 13 euros, pois o mellor uns 13 euros non é moito, pero nunha familia, pois de 3, pois xa son 39, pois xa dá para ir cenar por aí o mellor. Entón, para centrar o tiro, a nós o que nos gustaría é que vostedes teñan a ben a posibilidade de revisar unha baixada do coeficiente do IBI, que está bastante alto, se recadarían, pois, o mellor, uns 300.000 euros menos, que efectivamente o anterior interventor estaba absolutamente en contra. Nós xa non vamos a preguntarlle, porque para saberlo dentro de 90 ou 120 días xa non nos importa o que pense a interventora agora mesmo, pero nós sí que podemos presentar isto e creemos que non pasaría absolutamente nada porque hai moitísimos gastos que nós entendemos que son absolutamente superfluos ou que, como mínimo, vemos que non son as prioridades que tería Experta Monforte se gobernara esta cidade. Mas non. Moi ben, pois nada, ten que seguir usted intentando para o futuro. Don Emilio, ten o seu turno. Grazas, moi brevemente, porque, bueno, isto remítome, non vou a reproducir todo o que se falou aquí no último pleno onde se aprobaron as ordenanzas fiscais e unha das propostas que nós podíamos aprobar era esta. Vamos votar a favor dunha forma gradual e non vou astenderme moito máis, e máis estou utilizando esta quenda para se na segunda hai que apelar a outro tipo de intervención para que poda falar. Moitas gracias, don Emilio. Polo Grupo Popular, don Emilio Iván. Boa tarde de novo. Bueno, este grupo xa manifestou reiteradas veces o interés pola rebaixa do IBI e xa lle anticipamos que nós tamén vamos a votarlle a favor, vamos a apoiar a súa moción, pero todas as veces que se presentou nesta corporación a rebaixa do IBI, o equipo de goberno se opuxo a aliviar a carga fiscal dos monfortinos, e incluso tamén vostedes, en certa medida, porque este grupo municipal, no pleno do 24 de xuño do 2024, trouxe unha moción para facer unha reforma da ordenanza fiscal coa idea de reducir o IBI de Urbana nas parroquias monfortinas, facer unha bonificación do 50%. Esta moción foi recetada polo equipo de goberno coa abstención do Bloque Nacionalista Galego e de Experta Monforte, que tamén se estiveron. Como ben indica o voceiro, os impostos son indispensables, digamos, todos son indispensables para que os concellos dispoñan de diñeiro para facer fronte ás súas necesidades e o mantenimento das súas infraestructuras, pero non deberían incrementar impostos para realizar obras ou actuacións de dudosa necesidade e menos para satisfacer a megalomanía de algún gobernante. Ponte de Ferro que vai a ser o reclamo turístico para visitar Monforte, igual que o é a Torre Eiffel para visitar París, creo que son palabras súas, señor Tomé, unha playa fluvial na que media provincia vai virse a bañar, en vez de preferir as costas galegas, e unha megafonte que vai a concurrir xente a fotografiarse, a bañarse, a pescar, non sei a que, igual que a Cibeles ou a Fontaña de Trevi. Pode ser igual, calquera cousa destas. Votamos en falla unha maior concreción da súa proposta na rebaixa do IBI,
pero como lle indicamos anteriormente, pois vamos a apoiar a súa moción. Nada máis. Moitas gracias, don Iván. Sei daré algúns datos ahora porque van a clarificar as ideas. Señor Torres, señor Torres. Muchas gracias, señor alcalde. Podríamos decir que su escrito no se ajusta a la verdad, que es más liviano que decir que usted miente políticamente, como le gusta a usted decirlo. Yo casi diría descabelladamente, pero vamos a dejarlo políticamente, pero también se podría decir. Porque mire, no es cierto que tengamos el coeficiente impositivo del IBI más alto de la provincia. Eso es una falsedad. Y casi todos los concejos de nuestro entorno tienen el IBI para inmuebles rústicos mucho más alto que el nuestro. Así es que, como parece que quieren potenciar el rural. Pero eso es otra historia. El Concello de Monforte lleva sin actualizar la ponencia de valores desde 1996. Somos uno de los concellos que más bajo tiene el coeficiente del IBI, frente a otros que, teniendo menos población, tienen coeficientes superiores al nuestro. Este es un asunto que ya lo hemos hablado, no sé si en uno o varios plenos. Lo hemos argumentado, lo hemos debatido, por lo que vamos a volver a votar lo mismo y damos por terminado el debate en nuestra instancia. Salvo que se quiera usted meter en jardines para la segunda, pues si seguir apuntando descalificativos personales, le contestaremos. Gracias. Segundo turno, Germán. Si non vai haber descalificacións. Temos dos coeficientes impositivos para o IBI máis alto da provincia de Lugo. 2, non é 1, 2. É 2 coeficientes impositivos. Entonces, como sei que vostede non ten ningún problema ca compresión lectora, pois me dá a sensación de que me tomo pelo. Pero como non me vai sacar das miñas casillas, pois mire, fagan vostedes o que estimen oportunos, porque estamos aquí para eso. Como ben me decía outro día a señora Prada, cando, bueno, decía yo o BNG, pero entendo que tamén será para nós, cando gobernemos ou gobernen eles, xa fará vostede o que lle dé a gana. Bueno, pois, cando goberne Esperta Monforte, intentaremos baixar o coeficiente do IBI. Pero é certo que nós necesitaríamos outro pleno para rebatir todas estas cousas das homilías que mete, tal e tudo. Mire, eu, como voceiro de Esperta Monforte, mandei aquí, por rexistro, a primeira folla dos estatutos da Asociación Empresarial Next Generation Ribeira Sacra. É mentira que sexa con ánimo de lucro. E vostede non debería ir, vostede, como alcalde, non debería ir á radio a decir que o señor secretario lle dixo que é con ánimo de lucro. Non se pode mentir á cidadanía, non se debería mentir á cidadanía. Pero nós, desde Esperta Monforte, tampouco deberíamos ter que vir aquí a decir todas estas cousas, porque eu non minto. Gustaralles máis ou menos o que lle digo, gustaralle máis ou menos o tono, porque só trouxen as mocións nas que vostedes votan a favor e en contra que está sacado do que colgan vostedes no Facebook. Ademais de o alcalde non sei que, o alcalde non sei quanto, tamén veñen os dos plenos. Entonces, non poden decir que nos mentimos, pero eu sí que podo decir aquí abertamente que o alcalde foi á radio a mentir porque dixo eso, está grabado, eu non sei se o dixo o señor secretario ou se o inventou ou o que sea, pero non se pode, porque os cidadáns non son parvos. Entonces, non é de recibo. Entonces, por favor, diga aquí públicamente, polo menos, inda que lle parezca que nós somos os defensores dos pleitos perdidos, que a asociación Next Generation non é con ánimo de lucro. E despois, se vostede quere decir que non participamos como Concello, pois polo que sea, que a mí non me importa ni sequera de feito, non quero nin saber por que non participamos. Entonces, isto do coeficiente é o mismo, vostede non pode decir eso porque aí só pon que somos un dos coeficientes máis altos, e somos, señor Torres. Entonces, todo outro, pois son taparratas. Gracias. A usted. Moitas gracias. Don Emilio, segundo turno. Renuncio. Renuncia. Don Iván. Atendendo ao que dixo o señor Torres, pouco importa debatir máis. Renuncio. Moi ben, señor Torres. Desde luego lo que ha dicho usted como taparrabos le vale, pero para convencerme de que es incorrecto les digo yo, mire,
Mire, da lectura con precisión sin contentarme con consideraciones globales, superficiales, para no dar asentimiento con prontitud a los charlatanes. Marco Aurelio, Meditaciones Lesas, y sabrá un poquitín discernir lo que es mentir y lo que es faltar a la verdad, que no es lo mismo, no es lo mismo. Usted está haciendo ilusiones constantemente a todo el mundo. Miente. Tiene una obsesión con mi compañera que yo no sé si lo siguiente será pedirle, me está casada, si no hasta le pide matrimonio. Cada intervención que hace usted habla de ella. Oiga, por favor, usted no se ciñe jamás a un punto. Mire, usted no se ciñe jamás a un punto de debate. Un momento, señor Torres. Don Germán, chamo a orden por primeira vez. Don Germán, chamo a orden por segunda vez. Por segunda vez. Usted non é quen para dirigirse a ningún concelleiro cando non está no uso da palabra. Que lle quede claro. Señor secretario, tome nota. Son 2 veces chamadas a orden. E se fora ca rapidez do alcalde de Ourense xa iba a terceira. Menos mal que non son tan rápido como ele. Continúe, señor Torres. Mire, no se puede mentir a la ciudadanía, pero ¿quién miente aquí a la ciudadanía, hombre? Usted nos echa aquí un mitin, joder, a mí me parece muy bien que esté recordando lo que haría, lo que no haría, pero fíjese a los puntos del orden del día, ¿vale? No nos maree con lo que haría y lo que no haría, no nos interesa. Y si algún día tiene usted posibilidad de gobernar, hágalo, o júntese con sus amigos, den unas charlas, pero aquí venimos a perder no el tiempo de los ciudadanos, a debatir propuestas. Y, por supuesto, propuestas que ya están debatidas, sinceramente. Yo tengo mis dudas de que esto se pueda admitir una y otra vez legales, mis dudas. Ahora, si usted quiere insistir en presentarlas, hágalo, pero tendrá que escuchar lo que oye, nada más ni menos. Y políticamente, como le gusta a usted decirlo, políticamente, ¿de acuerdo? Gracias, señor Torres. Turno de pecho, Germán. Renuncia. Moitas gracias. Mire, a verdade só ten un camiño, don Germán. Este equipo de goberno non subiu ningún impuesto. Así que non minta, porque non subimos ningún impuesto. E os números están aí. Ningún. Non sei se me escoita ben. Ningún. E mire, don Iván, o que vostede decía de París, tanto a fonte como a ponte, é para que non tiña que ir a París, se pode facer a fonte aquí en Monforte, tanto na fonte como na ponte. E en relación co IBI, pois sí, e en relación co IBI, e vostede tampouco está no uso da palabra, tampouco está no uso da palabra. Parece que se ven un pouco arriba últimamente, home, cada un, en fin, pero un pouco de respeto, e eu, cando falei vostede, non dixen ni pío. Así que un poquito de respeto, porque senón tamén teño que chamar a atención a vostede. Vale. Mire, a última ponencia de valores en Monforte actualizouse en 1996. Alcalde do Partido Popular. Está sin actualizar a ponencia de valores, que é a valoración dos edificios que hai en Monforte desde que gobernaron vostedes. Quen subiu do 0,45 ao 0,60? O decreto do señor Montoro e do señor Rajoy. Ano 2012. E agora a culpa é dos demais. Hombre, que curioso. Mire, don Germán, a asociación esa que vostede dice ten ánimo de lucro, porque os responsables que eu escoitei dixeron que eles iban a traballar para conseguir beneficios para as empresas asociadas. Conseguir beneficios para empresas é ánimo de lucro. Hasta ahora era así. Hasta ahora era así. Outra cousa é que o consigan. Pero a declaración de intencións foi esa. Esa foi a declaración de intencións. E agora vamos repasar algúns concellos da provincia de Lugo, porque é bon que os ciudadanos sepan. E, ademais, aquí da comarca vou dicir como están algúns. Mire, en Barreiros, que ven de época anterior ao actual goberno, da época anterior, non é a actual alcaldesa nin a vicealcaldesa, as que poñeron isto, 0,80. 0,80 en Barreiros, alcalde do Partido Popular, e 1,30 en rural. 1,30, datos oficiales, por empezar aquí no Valle de Lemos. Bóveda, 0,60 en urbano, 0,55 en rural. Chantada, que tamén gobernan ustedes,
0,60 urbano, 0,40 rural. Incio, 0,50 urbano, 0,30 rural, dos máis baixos. Láncara, 0,60, 0,30. Friol, 0,60, 0,60, en rural, 0,60, Monforte de Lemos, 0,60 urbano, 0,38 rural. Máis baixo que todos os do PP, no rural. E iso que despois apostan todo polo rural. Pero mire, Xove, outro do PP, tamén 0,60, 0,30, eso está como nós. Lugo, que non gobernan ustedes, pero estaban 0,60, 0,30. Mondoñedo ten o 0,65 no rural, ustedes defensores do rural. Palas de Rei, 0,60, 0,60, igual urbano co rural. A Pastoriza, 0,60, 0,60, 0,60, igual, urbano que rural. Pobra de Brollón, 0,71, 0,90. Sí, venga. Quiroga, 0,55, 0,38. Urbano, o rural igual que Monforte. Urbano un pouco máis baixo. Ribadeo, Partido Popular, 0,62, 0,54, rural. 0,62 é máis que 0,60. Río Torto, 0,65, PP, máis que 0,60. Sabiñao, 0,50, 0,30. Sober, 0,52, 0,48. O Viveiro, 0,72, 0,83. E estos todos da comarca de Monforte, lle podo decir, teñen todos unha revisión da ponencia de valores máis reciente que Monforte. Todos. Por lo tanto, se revisaron os valores son máis altos, inda que teñan un coeficiente máis baixo, pagan máis. Pagan máis. Por lo tanto, dicir que somos o concello que ten o IBI máis alto da provincia é mentira. E na comarca xa sabía que teñen todos no rural. Nós somos os máis baixos. Aclarada esta situación, sometemos a votación a iniciativa de Experta Monforte. Votos a favor. 7 votos a favor, votos en contra. 9 votos en contra. Queda rexeitada esta iniciativa. Pasamos á cidade de control, dación de conta de resolución da alcaldía de datas comprendidas entre o 22 do 10 e o 18 do 11, dación de conta de información específica de resolucións da alcaldía que levanta reparo de intervención do 3 do 11 ao 6 do 11 e tamén o 11 do 11 de 2025, dación de conta do período medio de pago e morosidade terceiro trimestre de 2025, dación de conta da execución trimestral do terceiro trimestre de 2025, dación de conta da rendición da conta xeral do exercicio 2024. Por certo, o Consello de Contas, que nos ten usted a información, dice que as contas do Concello de Monforte están correctas e na maioría dos membros do Consello de Contas saben ustedes que non son precisamente do Partido Socialista. Así que, sí, porque nombraron ustedes. Aprobamos o Parlamento de Galicia a proposta do Partido Popular. Creo que hai un do BNG e un do PSOE, son 5, 3 do PP. Por lo tanto, non son do Partido Socialista. E dicen que as contas do Concello de Monforte están ben. O cual debe ser un orgullo para todos. Despois non anden ustedes por aí dicindo cositas. Non fagan como o vídeo do José Luis. Bueno, dito eso, temos rogos e preguntas. Quedou bonito o vídeo, Faga algo máis que... Bueno, Oliver Laxe vai se fijar en vostedes, xa verá. Bueno, vamos con rogos e preguntas. En primer lugar, o Grupo Popular, doña Cati, ten 2 preguntas e 2 rogos. Formule. Sí. Moitas gracias.
Non permiten pagar en efectivo. A valla non funciona e pode entrar calquera. Non hai seguridade nos armarios. Poucas duchas, sempre hai cola. Non filtran ben os sumidoros nos vestiarios e queda moita auga. Non hai nin sauna nin jacuzzi. Non hai gimnasio para saber Dios cando, pero nos cobran o mesmo. Estos son distintas queixas que nos chegan da nova piscina municipal. Desto, por exemplo, sí, temos mensaxes que non vamos a amosar, obviamente, por protección de datos. Sabemos que tamén se trasladaron queixas aos servicios municipais. Rogamos procedan a investigar a situación e intentar poñer remedio a este descontento tras unha inversión tan importante realizada. Segundo rogo, tras o arranxe da tubaxe da auga, a rúa Ramón Cabanillas quedou con danos, destacando dúas grandes fochancas que causa perigo para os condutores. Por todos postos, rogamos procedan ao arranxo do firme. E as preguntas: en setembro lle presentamos un rogo onde lle pedíamos o arranxe do firme do Parque do Hospital, unha das obras das que tanto presume. O firme do cemento está roto en varios sitios e pode dar lugar a caídas e danos. 2 meses despois a situación segue igual. Ten pensado levar a cabo algunha xestión para arranxar o firme? E a segunda pregunta, témonos que sumar as queixas relativas ao estado do cemiterio tras a suposta reforma levada a cabo. Escoitamos queixas de veciños e tamén de outros compañeros da oposición. Nos mesmos comprobamos o mal estado no que se quedaron algunhas zonas. Por todos postos, está a levar a cabo algunha xestión para solucionar estes malogros? Nada máis, gracias. Gracias, doña Cati. Vou aclarar unha cousa en relación co robo. O que vostede dice que son fochancas debido a traída da auga non é verdad. O arranxo da auga non é verdad. Isto foi Fenosa. E xa está requerido a Fenosa para que o arranxe. Pero non foi para nada a traída de auga do Concello. Isto foi Fenosa. E, efectivamente, hai un par de vaguadas que terá que arranxar e está requerido para ello. E logo, en relación co tema da piscina, de verdad, eu non sei se os atopan ou os buscan, pero que isto é que é de risa. Mire, non pagar en efectivo, evidentemente, para que non haxa dinheiro en caixa na piscina. E non haxa ninguna dúda en canto a cobros, pagos, non. Pago por banco ou con tarxeta, como queiran, como é en todas as ciudades. Hoxe, raramente se atopan pagos en diñeiro. Claridade, transparencia. Non hai dúda de que alguén cobre mal, pague mal, non hai diñeiro en caixa. Igual que alguna persona que tamén dicía, cando poñemos as pistas de tenis con xestión telemática, e hoxe están encantados, porque nadie lle pilla a pista a nadie. Se tes hora concedida, só xe abre a ti. Por tanto, non se vai a cobrar. Se é unha queixa, pois vaya, por Dios. Dice vostede que non hai seguridade nos armarios. Pois claro que hai. A ver se non cerra ben. A ver, claro que hai. Eu preguntei, si, pechan, abren, hai que levar a chave e non hai para nada. Se alguén manipula, denúncieno, pero iso non é verdad. Mire, as duchas son moito máis grandes que as que había. E se unha persona do lado se está duchando e a salpica a alguén, home, que lle diga, pois non me salpiques. Pero, onde se ve que as duchas que hai nesta piscina non son suficientes, e se hai moita xente usando, é que tamén hai moita xente usando a piscina, é unha boa noticia, é unha boa cousa. Por exemplo, o gimnasio. Bueno, espere, isto xa pa nota. É que non hai sauna nin jacuzzi. Hombre, é que non sei a pretensión. Teño unha piscina climatizada e que non temos por que ter sauna e jacuzzi para 4 ou 5. Ou é que quer usted por 1.800? Que tamaño tiñe que ter un jacuzzi a sauna? En fin. E logo dice o gimnasio, pagámoslo e non disfrutamos. Mentira, porque non o pagan. Ese é un añadido que ten a piscina. E que non está, non hasta sabe Dios cando. Usted debería saber, porque se informou aquí, e debía usted decirlo como ciudadana de ben, dicir, mira, non, é que houve 2 empresas que reclamaron o concurso, por certo, o Tangal deu-nos a razón, e, por tanto, agora xa podemos facer unha contratación negociada, procedimento negociado, sin publicidade. E estamos en elo. É case seguro, tampouco me toma a pé da letra, que no mes de xaneiro estarán postas as máquinas do gimnasio. Así que xa nos vale para esas propostas que todo o mundo fai de adelgazar, de fazer gimnasia a partir do ano novo. Seguro que vai vir ben para todas esas propostas.
Eso en canto aos rogos. Mire, en canto ás preguntas, dice que o firme do hospital está mal. Mire, o firme está ben. Que teña unhas grietas non quer decir que o firme está mal. Non se preocupe que non vai caer para baixo para o hospital. Non vai caer. Non se preocupe. Se alguén busca cosillas, sí, hombre, en a miña casa tamén tiña alguna grieta, Sí, sí. Usted se acorda cando houve un terremoto aquí en Monforte? Bueno, houve uns principais, pois en ese momento eu tiño grietas na casa desde esa época, fíxese vostede. Bueno, iso por un lado. E as grietas, pois, eran arranxadas no seu momento. Usted non se preocupe, Non se preocupe por iso, xa se arranxará. E a pregunta 2, mira, a dirección de obra do cementerio é que certifica a obra, non o fai o alcalde. Iso usted seguro que o sabe, As obras se certifican os directores de obra, non as certifico eu. E a obra está ben. Porque haxa que reparar. Repararase, non se preocupe vostede, porque sabe o que fixo aí o director de obra moi ben. Sacou fotos de todo, hai fotos de todo, de antes, e agora se poden comprobar que é o que había e que é o que hai. Fotos. Hai un archivo cheo de fotos, para saber o que hai e o que había. E non se preocupe, que non está certificado todo. Por lo tanto, hai unha parte importante sin certificar e hasta que iso estea acabado non se pagará. E se hai que fazer algún arreglo, se fará con cargo a ele. E seguro que lle vou complementar a información porque hai outra pregunta subversa sobre o tema que pregunta alguna cousa distinta de vostede e que lle vai valer para a resposta para os dous. Outras preguntas pregos estaban registrados por expertas e que ten a palabra, don Germán. Delegamos que teñan a ben deixar para os profesionais o tema das podas das árbores ornamentais da cidade e pregamos que teñan a ben arranxar os desperfectos na ponte do Parque de Covas. E as preguntas: remataron as obras do cemiterio municipal de Monforte de Lemos o pasado 27 de outubro, como aseguraba vostede en prensa ese propio día, e cantas queixas por rexistro municipal se fixeron polos monfortinos a consecuencia das obras realizadas na parte máis antigua do cemiterio. Pois moitas gracias, Germán. O primeiro rogo, en relación coa poda dos árbores, dicirlle que xa fan os profesionais. Eu non ando podando os árbores, nin o concelleiro tampouco. O que pasa é que vostede non se fixaba que había árbores que xa creceran bastante e entraban polas ventanas do primeiro piso. E, por tanto, hai que fazer unha poda que rebaixe, evidentemente. Se vostede quer que lle entre por as ventanas as ramas, pois, en fin, pero non andamos podando, Se ten algunha dúda, non se preocupe, non andamos podando. E en relación co tema de Covas, dicirlle que anda usted un pouco con retraso, porque había unha tabla que si estaba en mal estado, pero xa se cambiou fai 15 días, me dice o concelleiro do ramo. Así que non hai nada que arranxar, pois está arranxado. En relación coas preguntas, bueno, a primeira delas, se ve que se olvidaron ustedes de poñer interrogante, porque non é unha pregunta, e ven a preguntar se remataron as obras do cementerio. Sí, ese día, remataron. E, ademais, unha moi boa obra, repito, moi boa obra. E nunca tan ben estivo o cementerio como está agora. Nunca tan ben estivo. E, en canto ás queixas, voulle dar os datos, sabendo, ademais, unha cousa. Calquera desperfecto será correxido. Calquera. E voulle dar os datos. Mire, por rexistro, que son as que valen, non estas de bar, por rexistro, entraron a data 24 de novembro, é dicir, a data de hoxe, entraron 17 solicitudes. 17. Vostede pensa cantos miles de sepulturas hai ali? Miles de sepulturas, 17 non é nada. 17 non é nada. E mire como se distribuyen. Mire como se distribuyen. Non se impaciente, doña Cati, que isto non é nada. Cantas miles de sepulturas hai? Mire usted o porcentaje. Mire, pasa que pensa que vostede iso, que non lle gusta que arreglemos cousas. Pois sí, non se preocupe. Xa verá, como a xente non nos vai a castigar por eso. Non se preocupe. Mire, 9 solicitudes refírese a deterioro producido no mármol das lápidas. 9. E xa lle digo, vamos a mirar se son verdad, se repondrán todas. E se non son verdad, habrá que decir, mire, isto estaba así antes, porque hai as fotos. 9. 2 desas denuncias, desas requerimentos que fan ao Concello,
e o mármol da parte inferior está parcialmente coberto por formigón. Se ten algunha partica, ten formigón. Bueno, pues hai que quitar ese formigón. 4, dice que producen encharcamento no pasillo. 4, en 80 calles e as 1000 sepulturas. 2, comunican que ao quedar a distinto nivel o pasillo do mármol do nicho, produce a acumulación de auga diante dos nichos e que, ademais, eses nichos non se poden abrir. 2. E un que dice que faltan os recipientes das flores que había antes das obras. Fíxese vostede, este é o informe oficial, formal, que entrou por registro de todas as queixas. Fíxese vostede cantas queixas. 17 repartidas en todas, en 1, 2, 3, 4, 5 cousas. Creo que está contestado. Os señores do BNG fixeron aquí unha pregunta e 2 rogos agora ao principio. Formúlenos e veremos a ver se podemos contestar. Bueno, pense ben a resposta, pero que sean serios. O rogo son moi simples. Que o equipo de goberno atenda as demandas das AMPAs dos colexios públicos de Monforte, o Colexio Novo e o Colexio da Gándara, con relación ao Pan Madura, que se atendan. Sabemos que se comunicaron con vostedes, que dieron varias posibilidades. Sabemos que, como falei antes nos orzamentos, as competencias, pero aténdanlas e busquen unha solución, é o que lle rogamos. E o rogo número 2 é que o equipo de goberno controle as baixantes dos tellados, que os mecanismos que poda, porque temos queixas de que hai baixantes de tellados que están rotas en varias rúas, Rua Chantada, Corvo Corredoira, Abeledos, Escuto Francisco Moi, varias rúas. Non sei a verdade que tampouco, non sei como poder controlar esas baixantes, pero poñerse en contacto cas comunidades de veciños para que se arranxen. Aparte que iso é unha cousa que a comunidade de veciños quero pensar que lle cubre o seguro. E a pregunta é que solución ten pensado para as barcas que están afundidas? Moi ben. Pois mire, en relación con os rogos, vou dicir unha cousa. O que aquí piden non é competencia municipal. Por tanto, xa dixe aquí máis dunha vez que non vamos a coller ninguna competencia que non sea nosa. Xa sabe esas historias de que é que tiñan que pedir usted para a guardería unha axuda da Xunta. Non, que a faga a Xunta, que devolveu 22 millóns de euros, 22 millóns de euros para facer guarderías en Galicia e devolveunas porque dixo o señor presidente que non era o seu modelo para beneficiar as privadas. Por tanto, Monforte merece unha guardería pública da Xunta de Galicia. E, no caso das competencias dos madrugadores, evidentemente non é municipal. Por moito que algún concello o faga, non é municipal. E co equipo de goberno controla os baixantes? Bueno, xa facémoslo onde podemos. E, evidentemente, hai un servicio de urbanismo que tendrá que ver esas cousas e, de logo, non sei, temos comentado para que así o faga. En relación coa pregunta, que temos pensado facer cas barcas afundidas? Home, pois mire, estas barcas, que era o mismo señor que as viña facendo toda a vida, desde que eu recordo que se empezaron a facer, pois parece que por circunstancias personales e familiares fixonos 2 que non valen para andar e que se chegaron se afundiron, porque viñan hasta moi mal postas. Intentamos reparalas con un señor de aquí de Monforte, que en Torrebrar foi imposible. E, por tanto, bueno, se as barcas non valen, habrá que facer outras para sustituir esas 2 e caixar barcas que viña habendo generalmente, que eran 6 barcas circulando por o río, que este ano non puide haber 6 barcas debido a ese motivo. E ese é o que lle podo dicir. E non habendo máis puntos no orden do día, levantamos a sesión. Moitas gracias.